Bueno, boas tardes a todos e a todas, porque sei que este curso está seguindo online por máis de 260 persoas, pero presencialmente só temos 2 persoas e por eso digo boas tardes a todos e a todas, porque hai un home e unha muller. Non me gusta nada falar para o mundo online. Recoñezo que é unha ventaxa para certas cousas, pero isto é como no mundo da televisión. Necesítase que haxa alguén no plató para darlle calidez ao acto. Me preguntaban hai un momento se iba a falar en galego. Evidentemente, eu sempre falo en galego ou case sempre falo en galego. De todos xeitos, como sei que hai xente que non fala galego e que vai escoitar isto online, tratarei de falar o máis despacio posible para que a outra xente que non sabe o galego, que non entende o galego, poida comprendelo, porque fundamentalmente esta charla vai ser a base de imaxes. Entre eso e falar despacio en galego, eu penso que este relatorio pode ser comprensible para todo o mundo. Apetéceme entrar rompendo con esta diapositiva. Isto, evidentemente, non é un cruceiro. A parte de outras consideracións políticas nas que non vou entrar, isto non é un cruceiro. Todos o sabemos o que é se achegamos a imaxe. Si ten un certo mérito. Foi construído entre os anos 40 e 1958 por Pedro de Muruzaga e Diego Méndez e é unha cruz que ten 150 metros de altura. É a cruz máis alta do mundo, pero eso evidentemente non é un cruceiro. Que é un cruceiro? Pois un cruceiro é un monumento relixioso pétreo que consta fundamentalmente de plataforma, base, fuste ou varal, capitel e cruz. Ben seña esta cruz con efixes ou sin efixes. Poida que falta algún elemento deses que falaba, da plataforma, da base, do fusto, o varal, do capitel e da cruz. Pero, se ese elemento falta é porque sufriu un destrago o cruceiro ou porque non o tiña originalmente. Quero decir, antes de seguir co relatorio, que este relatorio vai ser fundamentalmente de imaxes. Ao final do mesmo haberá un coloquio. Inda que estaba previsto que durara 3 horas, evidentemente vamos a cortalo porque personalmente me parece excesivamente longo. E por respeto ao público presente, fundamentalmente, o online, como sei que vai ser grabado, pode velo en calquer momento, pero por respeto ao público presente, ímolo a cortar un pouco. Convén distinguir entre cruceiro e cruz. A imaxe que temos aí é unha cruz alta, a da esquerda, a da esquerda no que estou vendo en pantalla, é unha cruz alta, é a cruz de San Salvador de Parga en Guitiriz. Está tallada dunha soa peza, trátase, o que chamamos dunha soa peza, chamamos un monumento monolítico. Trátase dunha cruz alta, mide aproximadamente, se non me falla a memoria, sobre uns 60 centímetros. En cambio, a imaxe da dereita é unha cruz baixa, é a cruz de Liñares en Galgao, Abadín, e é, como podemos ver, moitísimo máis pequena. Si me interesa falar sobre que a cruz é un símbolo prerromano. Asociámoslo normalmente ao cristianismo, pero xa era un símbolo prerromano.
No contexto cristiano, a primeira representación que temos dunha cruz aparece nas catacumbas no século II despois de Cristo. Pero realmente se populariza como símbolo cristiano, ou se asociamos unha cruz ao cristianismo como símbolo cristiano no século IV, despois do edicto de Constantino no ano 313. En cambio, o crucifixo que é unha cruz coa efigie de Cristo, aparece realmente no século V, é dicir, 100 anos posterior a cruz. Temos aquí tamén outro exemplo de cruz, a cruz de Vicenta Balsa en Lousada, Sermade, da que falaremos despois un pouco máis polo miúdo, pero simplemente me interesa que se vexa que tamén que é unha cruz monolítica que está levantada sobre un plinto con moita historia, pero é unha cruz que ten moita historia, pero esa deixaremos para diante prácticamente de colofón deste relatorio. Isto é unha cruz que ten un nome especial. Son típicas da comarca chairega. Non é unha cruz alta, como podíamos pensar, senón recibe un nome especial de chito. Na comarca chairega son moi frecuentes, é unha comarca que coñezo ben porque a patei toda parroquia por parroquia, e estes monumentos reciben un nome particular ali na terra xa de chitos. Este concretamente é o chito de Cabreiros no concello de Sermade. Como exemplos de Cristos temos o Cristo da Igrexa de Cadaveo, da Pastoriza, e o Cristo do Foso en Bretoña, tamén no Concello da Pastoriza. Recollo estes dous exemplos do Concello da Pastoriza porque realmente é un concello o máis numeroso na provincia de Lugo en canto a Cristos, de todos os tipos. E estes son só dous exemplos. Quero recordar que os Cristos era a cruz máis efigie de Cristo. Esta, diríamos, é unha introdución a nivel destes monumentos de vocabulario. Temos os viacrucis e calvarios. Que é un viacrucis e un calvario? En imaxe temos o calvario e viacrucis de Santa Mariña de Amarante, co cal aforrei de poñer unha diapositiva. Isto é en Castro de Amarante, en Antas de Ulla. Aí temos o exemplo do Calvario, un cruceiro central e dous flanqueando os lados. Pero este monumento se completa con outros 14 cruceiros que completan ao redor da iglesia o Via Crucis. Entón, xa temos o concepto, porque digo que todas estas expresións van ir saindo de Via Crucis, que realmente significa Camiño da Cruz. É unha costume que comeza en Xerusalén na época de Constantino. A mãe de Constantino peregrina a Xerusalén e reproduce os pasos da Paixón de Cristo, as estacións, e en Galicia comenzan a construirse no século XVI. Non temos Via Crucis anteriores como monumentos pétreos anteriores a esa data. Normalmente rematan nun calvario, que normalmente tamén se sitúa nun outeiro. Este de Santa Mariña de Castro de Amarante, en Antas de Ulla, está situado na parte máis elevada do recinto. Estes calvarios en Galicia adoptan a ser de tres tipos. Formados por cruces, o podemos ver en moitísimas igrexas que teñen o adro rodeado de cruces, formados por cruceiros, como este concreto de Santa Mariña, que recomendo a súa visita porque se trata dun Via Crucis rematado un calvario espectacular que merece a pena. E tamén están os Via Crucis formados por capeliñas, como podemos ver, por exemplo, en Obolo, en Ourense, que están formados por capelas. En canto aos calvarios, é un conxunto de tres cruces ou cruceiros que reproducen o Monte Calvario, como o seu nome indica, ou Monte Gólgota, como queramos chamarlle. O cruceiro central é o que representa, normalmente é o cruceiro máis traballado, máis espectacular, pois é o que representa onde se crucificou a Cristo.
mentras que o da esquerda, sempre desde a perspectiva do cruceiro central, o da dereita sería o bon ladrón, que sería Dimas, e o da esquerda, que sería o mal ladrón, que sería Sestas. Estes son os conceptos fundamentais para distinguir cruceiro, cruz alta, cruz baixa, calvario e vía crucis, que son, xunto cos petos de ánimas, os monumentos máis representativos da nosa arte popular. E precisamente, que é arte popular? Pois temos aí un esquema do noso común amigo Díaz Pardo, lamentablemente fallecido, que el xa se encargou de trazar unhas líneas de demarcación e unhas diferencias entre arte culto e arte popular. Que serían en Galicia, estarían representado a arte popular en Galicia polos cruceiros, como xa dixen, cruces, cristos, viacrucis, calvarios, petros de ánimas. Estas serían a parte, diríamos, espiritual. A arquitectura civil estaría representado polas casas tradicionais, polos hórreos, polos pombais e por outras serie de construcións. Si queremos, como sei que na UNED hai unha especialidade de antropoloxía, se alguén quere profundizar sobre este aspecto, eu recomendo un libro que foi polo que empecé eu hai moitos anos, de Begoña Vaz, As construcións populares en Galicia. Unha obra de síntesis para introducirnos no mundo das construcións populares en Galicia, que eu recomendo. Data do ano 1983, pero non perdeu vixencia. Como digo, arte popular caracterízase, e non o digo eu, senón que o temos aí xa no esquema que nos fixo Isa Díaz Pardo xa hai moitos anos, por ser unha arte anónima, unha arte espontánea que satisface necesidades, neste caso espirituais, expresión do carácter dun pobo, expresión dunha cultura subyacente, sobre todo dunha cultura popular. É un arte manual, fundamentalmente manual, non traza planos, construye sobre a marcha. É un oficio herdado, realizado por un só individuo ou por un obradoiro. Non hai presencia histórica e, sobre todo, non hai conciencia de facer unha obra de arte. O autor non ten conciencia de que está facendo unha obra de arte. Construye para satisfacer unha necesidade, xa digo, neste caso espiritual, pero sin conocimento de decir estou facendo algo grande, como pode ser un pintor que é consciente de crear unha obra de arte. Imos analizar polo miúdo os elementos dun cruceiro e comezamos pola plataforma. Predominan as de planta cuadrangular, pero tamén as atopamos circulares, triangulares, hexagonais e octogonais. Constan dun número variable de chanzos, ou de escalós, ou de banzos, como queiramos chamarlle. Os chanzos son normalmente de granito, pero hainos tamén de xisto ou mixtos. Normalmente os banzos son de aresta viva, pero tamén os hai de bordo boado e redondeado, normalmente en cruceiros de boa factura. A súa función é de facer máis esvelto o cruceiro. Castelao a este elemento chamalle basamenta. E temos que falar de unha ausencia de inscricións, pero con honrosas excepcións. Por exemplo, no cruceiro de Tiora, en Maceda, en Ourense, un cruceiro que veremos despois imaxes del, ten unha inscripción que rodea precisamente a plataforma, onde dice por quen foi feito, no ano 1700 e pico. Por eso digo que nos cruceiros sempre falamos de senalidades, pero, como veremos ao longo de todo o relatorio, sempre hai notables excepcións. Esta, por exemplo, sería un exemplo de plataforma hexagonal.
O da esquerda é o cruceiro de Carracedo en Caldas de Reis, en Pontevedra, e o da dereita é un cruceiro que temos moi pertiño, que é o cruceiro da Praza de San Antón en Monforte de Lemos. Despois o veremos e falaremos ben polo miúdo. Aquí temos un exemplo de basa triangular. É o cruceiro de Portonovo en Pontevedra. Vemos que estamos sempre variando as formas das bases. Esta é unha plataforma circular de 3 chanzos que é o cruceiro que vimos antes. É o cruceiro de Santa Mariña de Castro Amarante en Antas de Ulla. Quero facer unha salvedade para os que estamos afeitos a traballo de campo, a ir a ver moitos cruceiros, sempre, e os que queiran iniciarse neste mundo, sempre que vexamos unha base co bordo boado e redondeado, estamos diante dun bo cruceiro. Ese é un dos sinais que estamos diante dun bo cruceiro. Despois veremos outras cousas máis, pero esa, para empezar, se eu chego, vou mirando para baixo, me topo primeiramente ca plataforma, xa sei que estou diante dun bo cruceiro sin mirar o resto da obra. Este é o cruceiro de Ligonde e Monterroso. Como vemos, a plataforma é cuadrangular, de aresta viva, e os banzos de granito, inda que aí vemos unha restauración un pouco deficiente a base de cemento. Este é o cruceiro de... Antes de seguir, quero facer unha salvedade. Vimos plataformas hexagonais, circulares, cuadrangulares e tal. Non atopei ninguna pentagonal, de forma pentagonal. Non sei se é porque o pentágono é unha figura xeométrica asociada a términos cabalísticos ou se realmente foi porque non atopei ningún cruceiro. Co cal estou aberto, se alguén atopa algunha, me gustaría que mo dixera, porque iría fotografiala e para o siguiente relatorio si poderíamos decir que xa temos unha base pentagonal. Pero xa digo, nos meus anos de cando ven vendo cruceiros nunca atopei ninguna base pentagonal. Este é o cruceiro de Mouricios en Chantada, que ten unha particularidade na plataforma. Vemos que ten 2 chanzos de forma de planta cuadrangular e un chanzo de planta circular. Quero dicir, todo o que estuve dicindo hasta agora sempre ten excepcións. Non se pode adoptar é que os cruceiros en Galicia sempre teñen planta cuadrangular. Eso é falso. Xa vimos que as tiñamos hexagonais, octogonais, triangulares e cuadrangulares. Sempre hai variacións. Daí a expresión de Vicente Risco, cando decía que todos os cruceiros se asemellan, pero non hai un igual a outro. Vemos que todo é de cantería e de aresta viva. Pasamos agora a un cruceiro, o de cruceiro de Vilar de Donas en Palas de Rei. O número de chanzos tamén indica a importancia do cruceiro. Aquí neste caso é unha plataforma que ten 5 chanzos. E vemos o que comentábamos anteriormente, que ten o bordo boado e redondeado, o cal nos indica que estamos diante dun excelente cruceiro. En este caso, non trouxen a imaxe completa, é un cruceiro realmente chamativo, e o único que distorsiona un pouco é a cruz, que é un pouco ruín con respecto ao cruceiro. Temos despois cruceiros que teñen a plataforma realizada non de cantería, pero sí realizada a base de xisto ou pizarra, ou cachotería de pizarra, como neste caso do cruceiro de Brañón en Lanzós, en Vilalba.
Teño que dicir que moitos dos exemplos que vou poñer son fundamentalmente da provincia de Lugo, porque son os cruceiros que mellor coñezo. Eso non significa que non vayamos ver cruceiros de outras zonas de Galicia, porque hai cruceiros moi espectaculares que si trataremos un pouco máis polo miúdo. Pero, fundamentalmente, como os exemplos que poño son da provincia de Lugo, que é a que mellor coñezo, pois ao efecto de montar o PowerPoint sempre me é moito máis doado, decir, lembro o cruceiro de Brañón en Lanzós en Vilalba e xa poño esa diapositiva. Temos outro caso que non se pode sinalizar. Este caso é o cruceiro da Casa Bella en Sermade. Ten unha plataforma mixta. Vemos que o chanzo máis baixo, o inferior, é de cachotería, de pizarro ou de xisto, mentras que por riba ten dous chanzos de granito. Sempre que atopemos plataformas mixtas, é dicir, de cachotería e de granito, os banzos inferiores sempre serán de cachotería e os superiores serán de granito. Eso sí que é axiomático. Temos aí este outro cruceiro, do cruceiro de Codesido en Vilalba, cunha chamativa plataforma de xisto e o de pizarra e un chanzo de granito que, volvo a insistir, sempre son o elemento superior da plataforma. Esta pensei en poñela ou non poñela. Este é o cruceiro da Graña en Abadín, que ten unha plataforma de fórmigo. Evidentemente, o cruceiro destragouse e non se lles ocurriu mellor cousa que facer a plataforma de formigón. Adaptación dos novos tempos, como se queira interpretar. Sí que o aspecto que máis me chama a atención como etnógrafo é que mantén vivo o culto. A presencia desas flores é que se trata dun cruceiro que ainda mantén viva a devoción. Hai cruceiros sin plataforma. Aquí temos dous casos. E como estes, moitísimos máis. Este é o cruceiro do cementerio de Insua, en Vilalba, e o cruceiro do Parador de Vilalba. Non teñen plataforma, nunca tuveron. Co cal, eso non desvirtúa o que decíamos antes de que o cruceiro era un monumento religioso que constaba de plataforma, base, fuste, capitel e cruz. Sempre hai excepcións. Por eso me interesa traer estes dous exemplos de cruceiros que non teñen plataforma. Outro caso é o cruceiro da Escola, en Goa, Abadín. Perdeu a plataforma ao ser trasladado? Pode ser, pero en este momento contemplamos un cruceiro sin plataforma. Si me interesa que vos fixedes na decoración, porque coido recordar agora que non traigo ningunha imaxe deste tipo de ornamentación, pero podemos aproveitar este cruceiro para vela. Na Terra Chá é moi típico os cruceiros que teñen a cara principal, que é a de anverso, entendemos por cara principal a que está por baixo da efixe de Cristo, decorado cos símbolos da paixón, en relevo. Aí temos as escaleiras, a espada, as tenaces, o martelo, 3 cravos e unha custodia. A custodia normalmente asociámola a cruceiros encargados por cregos. Parecía que era unha cousa moi particular deles poñer unha custodia en cruceiros que encargaban os cregos. E despois rematado na figura dun santiño que normalmente é o titular da parroquia. Hai cruceiros que se levantan sobre un penedo, que a plataforma é exactamente un penedo. Isto non significa
que se trate de que o cruceiro se levantan, que estes cruceiros se foron levantados en riba de penedos para cristianizar estes monumentos paganos. Sabemos que na época pagana se rendía culto aos penedos, aos ríos, ás árbores, ás fontes, pero non, neste caso non é, porque ademais se trata de dous cruceiros bastante recentes. Sin embargo, por un capricho estético, decidiuse non facer a plataforma con un número variable de chanzos e si montalo sobre un penedo. É o cruceiro da Pastoriza en Lugo e o cruceiro da Torre en Vilalba. O plinto é un elemento que sustituye a plataforma, pero tamén pode ser remate ou formar parte da mesma. Poden ser de diferentes materiais, pero máis frecuente que sexan de granito. Imos agora a ver exemplos. Este é o plinto do cruceiro do claustro da Catedral de Mondoñedo. Unha obra espectacular, que eu recomendo visita. Ahora creo que cobran na Catedral de Mondoñedo por entrar, pero eu cando fixen estas fotos daquela se podía entrar gratis. É unha combinación de plataforma e plinto. Como vemos, ten dous chanzos na parte inferior e na superior ten un plinto. É un cruceiro renacentista. Teño que dicir que o cruceiro máis antigo da provincia de Lugo. Pero despois, tampouco quero adiantar acontecementos, falaremos del un pouco polo miúdo. Este plinto ten un corpo voado. Os corpos voados tamén sempre indican que estamos diante dun bo cruceiro. E outro, un poquinho máis ruín, pero non por iso menos importante, é este plinto feito de cachotería. Ademais, con un banzo tamén de cachotería. Este é o cruceiro do Carrizal na Pastoriza. Como vemos, sempre vamos tendo múltiples alternativas a todos os cruceiros. E aquí temos outro cruceiro, o cruceiro de Vilarente en Abadín, cun corpo inferior de xisto, un banzo de granito e despois o resto do cruceiro de forma normal. E outra excepción, o cruceiro de San Covade en Vilalba, que ten un plinto de planta circular, un banzo de granito, inda que en algunha parte tuveron que nivelalo con cachotería de pizarra, pero non deixa de ser un plinto de planta circular, co cal é unha obra realmente singular. Podo decir que é o único que atopamos en Vilalba. E un xa máis chamativo de todos. Un caso curioso, unha plataforma dun chanzo circular máis 3 soportes que se empregaban como sardiñeiras, ou que a función original serían sardiñeiras. É unha obra recente, evidentemente, non hai ningún cruceiro antigo destas características, de rara tipoloxía, e estamos diante do cruceiro de Goiriz en Vilalba, dun dos cruceiros que hai en Goiriz en Vilalba. Concretamente está diante dun restaurante. Pasamos agora ao Pousadoiro. Vemos que ainda non escapamos da plataforma. Estamos falando de elementos asociados á plataforma. O pousadoiro, como seu nome indica, era un elemento destinado a pousar os cadaleitos ou ser empregados como altar o día da festa da parroquia. Ali normalmente se facía misa de campaña e se empregaba o pousadoiro como altar. Evidentemente, trouxen 3 tipos de pousadoiros. O da esquerda de todo está integrado na plataforma e é o cruceiro da igrexa de San Simón da Costa. O central é o cruceiro de Trasparga en Guitiriz, que ten o pousadoiro exento, é dicir, non está integrado na base.
E despois temos un outro pousadoiro que si xa está un pouco metido na plataforma, pero tampouco está integrado na plataforma como no caso do cruceiro da Igrexa de San Simón da Costa. Este cruceiro está en Combarro, en Pontevedra. Pasamos agora, damos a por rematada a plataforma e pasamos ao seguinte elemento que compoñían o cruceiro, que é a base. Normalmente son monolíticas, é dicir, están feitas dunha soa peza. Hai unha gran variedade de formas e tamaños, xa veremos despois. Presenza de diferentes elementos ornamentais, figuras ou escenas en relevo, símbolos da paixón, animais, cabeiras, etc. Predominan fundamentalmente as molduras. Lugar no que se acostuman a poñer as inscricións, pois é o lugar do cruceiro que ofrece unha maior superficie para poder escribir. Hai cruceiros que carecen de base, pois están asentados no último dos banzos da plataforma. Imos ver, ora, todo isto un pouco polo miúdo. Estas son algunhas das seccións tipolóxicas dos cruceiros de Vilalba. Só me cabían 3 imaxes na diapositiva, pero tiña así como 8 ou 9 páxinas de seccións tipolóxicas dos cruceiros de Vilalba. Debaixo de cada sección tipolóxica están os cruceiros, o nome dos cruceiros, nos que se repite ese modelo de basa. Isto simplemente nos dá unha idea da gran variedade tipolóxica de basas que hai nos cruceiros de Galicia. Si en Vilalba tiñamos 8 páxinas, aí só hai 3, de seccións tipolóxicas distintas en cruceiros, que será en toda Galicia. É dicir, donde a variedade é moitísimo máis grande. Xa dixemos que hai unha gran variedade de tamaños e de formas e na ornamentación predominan as molduras, pero, xa digo, hai de todo. Temos aquí o cruceiro do fondo da vila en Padrón, que ten como elementos ornamentais unhas cabeiras, unhas tibias e incluso unha serie de animais. Non recollen todos, pero polo outro lado ten unha serie de animais. Outra ornamentación que aparece nas bases, en este caso, é o cruceiro de Ligón de Monterroso, son os símbolos da paixón, que temos na diapositiva da esquerda superior, tamén símbolos da paixón na coroa de espiñas e, ao mesmo tempo, unha cabeira entre dúas tibias. Temos tamén unha serie de relevos. Estes tipos de relevos son característicos da comarca chairega, inda que se meten un pouquiño na zona das Pontes, onde podemos atopar algún cruceiro, tamén con estes relevos que reproducen esteas da paixón. Parecen relevos moi sinxelos, pero temos que recordar que estamos diante dun arte popular, que o canteiro non ten moita pericia traballando a pedra, que ao mesmo tempo é unha pedra moi dura, e exprésase no mellor que sabe. A súa función é fundamentalmente didáctica. Son amosar esteas da paixón para que a xente poda comprender o que significa este monumento. Esquecíame de dicir que o anterior era o cruceiro de Trobo en Begonte, un cruceiro que recomendo visitar. Temos aquí o cruceiro de La Mosa en Covelo. Xa empezamos a viaxar, saímonos un pouco da provincia de Lugo e empezamos a viaxar por Galicia vendo bons exemplos de cruceiros. Este cruceiro ten a base decorada con releves que reproducen o pecado orixinal e a expulsión do paraíso. É un tema realmente certamente escaso nas bases dos nosos cruceiros, porque realmente, como veremos máis adiante, é unha ornamentación máis típica dos varais.
pero cando cheguemos a ese elemento do cruceiro xa iríamos falando. Simplemente recordar que este é o cruceiro de La Mosa en Covelo. Tamén volvemos, repetimos imaxe, temos aí dous cruceiros dos que xa falamos antes, o cruceiro da Torre en Vilalba e o da Pastoriza, que carecen de base. Eso non significa que non señan un cruceiro, porque eu isto definiría como un cruceiro, pero carecen de base, carecen de plataforma e carecen de base, pero eso non significa que non sexan un cruceiro. E temos, como o caso deste de Cristo Enxoito en Sermade, un cruceiro realmente espectacular, porque é único na provincia de Lugo polas súas características, que ten unha doble base. Tiñamos cruceiros que non tiñan base e temos cruceiros que teñen unha doble base, incluso unha triple base. Non teño imaxes aquí de cruceiros con triple base, pero hai cruceiros con triple base. E, como decíamos, é o lugar no que se acostuman a poñer as inscripcións. Por que? Porque é o elemento do cruceiro que ofrece unha maior superficie. Que se poñen normalmente nos epígrafes nas bases dos cruceiros? Pois indica, es devoción de o nome da persona que o financiou, a data e o número de indulgencias que se acadan por rezar diante dese cruceiro. Dese tema falaremos un poquinho máis adiante, pero si podo avanzar que os cruceiros se poñían fundamentalmente por devoción. Entón, o negocio radicaba en que a persoa que mandaba facer o cruceiro pagaba o canteiro para que lle fixera un cruceiro. Despois o poñía nunha encrucillada á beira dun camiño e solicitaba do crego ou do bispo que lle dera unha serie de indulgencias, polas que tiña, evidentemente, que pagar. Todos salían beneficiados. O bispo cobraba por dar as indulgencias, o canteiro cobraba por facer a obra, e os veciños salían beneficiados porque tiñan un elemento para rezar pola súa alma, e o que encargaba o cruceiro tamén salía beneficiado porque o resto dos veciños rezaban pola súa alma. E todos están contentos. Por eso o cruceiro foi un elemento que se aclimatou, un monumento que se aclimatou moi ben a Galicia, porque daba moi ben ca nosa idiosincrasia. Tamén hai cruceiros que teñen asociado un peto de ánimas ou un esmoleiro na base. Neste caso, é un cruceiro que hai en Cuntis, diante da igrexa, e é unha cousa moi frecuente que os cruceiros galegos teñan un peto de ánimas pegado á base. Normalmente sempre van colocados no lado do anverso, é dicir, repito, o lado do anverso é onde está a efixe de Cristo. Ese é o lado do anverso. Neste caso, eu creo que o coñecen todos, tamén é un cruceiro en pollo que ten un gran peto de ánimas na parte do anverso. Se lles digo en pollo, o mellor non se dan conta del, pero se lles digo que está a carón da Casa Solla, o mellor se dan conta. Do famoso restaurante de Casa Solla. O terceiro elemento do cruceiro é o fuste, que tamén se denomina esteo varal. Normalmente son monolíticos, se teñen fendas é que ese cruceiro caeu e rompeu e foi restaurado, porque normalmente era unha peza que se facía monolítica, é dicir, se tallaba nunha soa peza. Poden ser lisos ou con acanaladuras. Predominan os de sección cuadrangular, pero coas arestas rebaixadas no tramo central, e os de sección circular e octogonal. Algúns presentan un acusado imoscapo. Despois veremos o que é. Tamén poden estar decorados con releves de figuras de santos de Adán e Eva, coa serpe, cos símbolos da paixón, con motivos geométricos, etc. Tamén, pero non é frecuente, poden aparecer inscricións.
Temos aí tres exemplos de seccións todas monolíticas de cruceiros galegos. O primeiro de San Lourenzo en Santiago, o segundo está en Sober, en Valmonte, concretamente, na parroquia de Valmonte, e o terceiro é o de Monforte, da praza de San Antón. A máis común é a da esquerda. Fuste de sección cuadrangular nos extremos e o oitavado no tramo central, ou casarestas rebaixadas no tramo central, como queramos decir. Os segundos máis abundantes son os de sección circular. E os terceiros máis frecuentes son os de sección octogonal. Sobre todo en toda a súa longitude, é dicir, os de sección octogonal non deixa de ser un cruceiro de sección cuadrangular, pero coas arestas rebaixadas en toda a súa longitude. Temos aquí dous cruceiros da provincia de Lugo con acanaluduras que son obras de moi boa factura. Vou dar outra regla para o que queira facer traballo de campo. Se alguén ve un cruceiro que ten a plataforma cos bordos redondeados nos banzos e ten un fuste con acanaladuras, sempre estamos diante dunha boa obra. Sempre. En este caso, a plataforma non ten os banzos boados e redondeados, pero sí ten acanaladuras no fuste. Entón, isto tamén nos indica que estamos diante de dúas boas obras. O primeiro é o cruceiro da igrexa de Anseriz, en Friol, e o segundo é o cruceiro de Seteventos, no Sabiñao. Son dous cruceiros que eu personalmente metín e xa publiquei na serie que manteño no Progreso sobre cruceiros senlleiros da provincia de Lugo. Estes dous exemplos xa saíron. Tamén saíu o de Monforte da praza de San Antón de Monforte de Lemos. Casos particulares. Pois encontramos, por exemplo, os singulares. Estes dous exemplos, temos moitos máis vamos falar de dous exemplos só, pero temos moitos máis en Galicia de fustes raros. O primeiro é o cruceiro de Culóns, no concello de Mazaricos. Vemos que ten un fuste ou varal triple, está formado por 3 columnas. Isto realmente é unha excepción en Galicia. Non coñezo outro caso no que o varal esteña formado por 3 varais. Non sei se alguén dos 200 e pico de persoas que están escoitando esta charla pode ter referencia algunha. Se é así, agradezco que mo diga. Outro exemplo singular é este, o cruceiro de Boqueixón, na Coruña. Eu sospeito que estamos diante dun caso dunha reutilización dunha columna románica empregada para facer o fuste ou varal dun cruceiro. Pero, de todos xeitos, é un caso realmente chamativo. E este cruceiro de Boqueixón se pode ver. Eu recomendo tamén a visita, porque é o único caso con esta columna tan traballada, que xa digo, sospeito que se trata dun caso de reutilización dunha columna románica. En San Xulián de Bastavales, no concello de Brión, podemos ver este espectacular cruceiro. Realmente é un calvario, porque temos aí outra cruz. O que pasa que cando fixen aí a foto, a outro cruceiro que completaría o calvario daba a sombra. Xa sabemos que se hai máis de 4 diaframas de diferencia entre a parte iluminada e a parte oscura, a foto sale mal. Entón, preferirme centrar na parte máis soleada, e por eso só sae un dos cruceiros que integrarían o calvario. Vemos que o varal deste cruceiro é espectacular, a altura que ten. E outra cousa que me interesaba resaltar, que dixemos que quedaría para un pouco máis adiante, vemos a parte inferior do fuste, que é de sección cuadrangular. A ese tramo
porque o resto vemos que é octogonal. A esa parte inferior é o que chamamos imoscapo. En arquitectura, en término arquitectónico, a parte inferior dunha columna que ten esta forma chamase imoscapo. En canto a ornamentación, nos cruceiros galegos é normal que presenten figuras de santos, como vemos aí no cruceiro do Fondo da Vila, en Padrón. Antes veíamos a súa base decorada con relevos de cabeiras, tibias, etc. E aquí vemos que ten o fuste decorado con símbolos da paixón na parte do que chamamos imoscapo e relevos polo resto do fuste. Tamén no imoscapo, antes de que me esqueza, recordade o varal que vimos do cruceiro de Brañón o da escola en Gontán, que tiña os símbolos da paixón por todo o fuste. Eses son moi típicos da Terra Cha, pero non son frecuentes en outras zonas de Galicia. Diríamos, é unha das características dos cruceiros cheiregos. En outras zonas de Galicia adoitan a poñerse os símbolos da paixón, sobre todo no imoscapo, como podemos ver na imaxe central. Eso é sobre todo na zona sur de Galicia, nas 4 caras, se reparten nas 4 caras. Ese sería tamén o cruceiro de San Xulián de Bastavales en Brión. E, por último, o cruceiro das 5 rúas en Pontevedra, donde podemos ver unha representación de Adán e Eva coa serpe, e vemos que Eva está sostendo a mazá pola que foron condenados a sair do paraíso. Un cruceiro que pasa desapercibido, pero realmente é moi famoso, sobre todo pola gran boca da serpe, é o cruceiro de Carril en Vilagarcía de Ourosa. Aí temos unha imaxe, afortunadamente, cando fun facela, atopei un día dos que me gusta a mí. Eu teño unha manía sempre facendo fotos, que me gusta que saian ceos moi azuis e con moito sol. Eso me permite xugar moito ca profundidade de campo e que as imaxes teñen moito relevo. Outro cruceiro que a min personalmente me agrada moito é o cruceiro de Rebordáns en Tui. É un cruceiro barroco moi espectacular, cunha base xa moi decorada, con inscripción, o fuste tremendamente decorado, aí vemos un detalle, un capitel tamén moi decorado, un prototipo de cruceiro barroco. É un prototipo de cruceiro barroco. E realmente é un dos grandes descoñecidos no panorama dos cruceiros daqui de Galicia. Por iso, me gusta facer unha pequena viaxe por Galicia e ir enseñando toda a importancia dos monumentos que temos. Este é o cruceiro de Maceira, no concello de Covelo en Pontevedra. Ten un rico repertorio iconográfico no varol, que reproduce a paixón de Cristo. Realmente, se facemos unha lectura, volvo a empezar pola plataforma, vemos que ten os bordos voados e redondeados. Vemos o repertorio iconográfico que ten de xeito ascendente. Empezamos co relevo que temos na dereita, que é a expulsión do paraíso, é dicir, o pecado orixinal. Despois seguimos con unha serie de relevos, son únicos en Galicia, que van reproducindo a paixón de Cristo, é dicir, o prendemento de Cristo, os azotes que lle dan a Cristo e a crucifixión de Cristo en este momento, aí representada non pola cruz, sino pola ascensión de Cristo. É dicir, hai unha lectura que pasa nos cruceiros, que pasa porque na base se representa sempre o pecado,
falábamos das cabeiras, falábamos de animales, serpes, lagartos, píntigas e tal, e despois, no fuste, aparecen os instrumentos da Paixón de Cristo, ou neste caso, relevos que reproducen a Paixón de Cristo, e despois aparece Cristo crucificado que nos redime do pecado orixinal. Isto volveremos a falar despois deste tema, porque é unha concepción moi típica da Contrarreforma. Como decíamos, o varal tamén acostuma a ser lugar no que figura a inscripción. Como non ofrece moita superficie, na terra cha, por exemplo, sempre se utiliza a maior parte das veces o extremo inferior do varal para poñer o ano en que se fixo o cruceiro. Neste caso, ano de 1867. Na da dereita, sí que, aproveitando que o imoscapo era moito máis grande, sí figura unha maior inscripción. Este é o cruceiro e, aparte, os símbolos da Paixón. Vemos aí as tenazas, o látego e o martelo. Este é o cruceiro das 5 rúas en Pontevedra. Bueno, actualmente está en Pontevedra, pero procede de Marín. O capitel. Gran variedade tipolóxica, tanto en tamaños como en formas, aínda que predomina a tronco piramidal invertida. Gran variedade ornamental, si ben predominan os motivos vegetais e a presencia de querubís e volutas. Hai cruceiros que carecen deste elemento e, sen embargo, seguiremos falando de cruceiros. Veremos algún exemplo. Non acostuman a ter inscricións, pero, como sempre repito, hai excepcións. Estes son un exemplo da variedade tipolóxica de capiteis dos cruceiros do concello de Friol. Un concello relativamente pequeno, pero que ofrece 33 variedades ou tipoloxías de capiteis. Isto nos dá, extrapolando isto aos 313 ou 314 concellos que hai en Galicia, nos podemos imaginar a variedade de capiteis, porque cada canteiro labraba como lle parecía, non seguía normas. Volvemos ao mesmo de unha arte popular que el improvisa sobre a marcha. Temos aí exemplos de cruceiros que carecen de capitel. Neste caso, o cruceiro das Curuseiras, en Goiriz, Vilalba, vemos que a cruz se asenta directamente sobre o varal e non ten capitel. O mesmo pasa co cruceiro de San Pallo na parroquia de Soibán, en Vilalba. E despois temos un pseudo capitel no cruceiro da igrexa de San Marugo, tamén en Vilalba, donde o remate do varal tallan na parte da sección cuadrangular, tallan 4 caras imitando como se fora un capitel. Pero realmente se trata dun pseudo capitel, porque non se trata dun elemento diferenciado ao resto da columna. Temos un caso do cruceiro das Galanas en Corbelle, en Vilalba, que temos a presencia dun doble capitel. Hai cruceiros que non teñen capital e outros teñen 2. Decíamos antes que non é un lugar para inscricións, pero aí temos o cruceiro de Seixón na parroquia de Friol e o cruceiro de Racamonde en San Simón da Costa, en Vilalba. Neste caso se trata dun cruceiro de reciente feitura, pero nos que aparecen inscricións. E o que máis nos chama a atención é que a do cruceiro de San Simón da Costa en Vilalba, que ten o INRI, esa é unha inscripción que normalmente se acostumbra a poñer na cruz, é dicir, na cartela situada na cabeceira da cruz. Sen embargo, aquí o canteiro decidiu poñela nunha das caras do capitel. En canto ás cruces, volvemos ao que levamos repetido durante todo o tempo. Temos unha gran variedade tipolóxica, temos cruces pometeadas, florenzadas, lanceoladas, etc.
Poden ser de sección circular, cuadrangular, romboidal, etc. En canto ao material, poden ser de ferro, de formigón, de mármore, etc. Si ben predominan as de pedra. En canto a iconografía, por regla xeral, aparece Cristo no anverso e a Virxe nas súas diferentes advocacións no reverso. Outros santos que poden aparecer é San Francisco. Pero en todas estas normas xerais sempre hai notables excepcións. Temos aí unha cruz lanceolada no cruceiro de Gocende en Goiriz, en Vilalba, florenzada, que é esta cruz central, que é a máis abundante nos cruceiros, non só da Terra Chá, sino de toda Galicia. Este tipo de cruz é a que máis se repite. Temos unha forma lanceolada, pero de unhas características moi particulares, que é o cruceiro de Xurxo Rocco na parroquia de Román, en Vilalba, unha parroquia que foi donde naceu a maior dinastía de canteiros, os Seoane, a familia Carboeira, que foi unha dinastía que ao longo de 5 xeracións encheron a Terra Chá, zona de Viveiro, zona das Pontes, e incluso atopei algún cruceiro realizado por eles en Monforte. Pero xa digo que foi unha dilatada dinastía de canteiros oriunda da parroquia de Román. Temos aí máis variedades tipolóxicas de cruceiros, predominando a florenzada, pero temos unha cruz coas arestas rebaixadas en toda a súa lensitude, pero de tipo florenzada. Temos unha cruz de sección romboidal, pero tamén de tipo florenzada, e temos unha cruz de sección circular, que tamén son moi frecuentes en Galicia. En canto aos materiais, pois temos aí un cruceiro con unha cruz de mármore e temos un cruceiro con unha cruz de ferro. O de ferro é o cruceiro da Rula do Foso, en Corbelle, en Vilalba, e o de mármore é o cruceiro de Codesido, en Román, na parroquia de Román, tamén en Vilalba. É raro que as cruces presenten inscricións. Xa digo, a inscripción normal dun cruceiro na cruz é a que o INRI que figura na cartela. Neste caso, neste cruceiro da parroquia de San Simón da Costa, me contén unha inscripción que percorre non só o pé da cruz, sino tamén os brazos, agás a cabeceira, e paradoxicamente non ten cartela co INRI. En canto a iconografía, polo que respecta a iconografía, nas cruces temos que falar por regla xeral, Cristo no anverso, a Virxe nas súas diferentes advocacións no reverso, e outros santos e santiños acompañando as efixies de Cristo, pero tamén poden aparecer os símbolos da paixón e, como sempre, temos notables excepcións. Aí temos a efixe de Cristo acompañada de San Francisco. O normal é que no anverso teña a cartela, a efixe de Cristo e para de contar. Polo menos nos cruceiros da provincia de Lugo. Na zona de Pontevedra da Coruña si pode aparecer, é moi frecuente que apareza San Francisco. O da esquerda é o cruceiro de Luaña, en Brión, a Coruña, o cruceiro do lado da igrexa, que se distingue tamén en Luaña, en Brión, a Coruña, do cruceiro do cementerio, que é o da dereita. Outra vez a presencia de San Francisco, neste caso, no cruceiro de Mourente, en Pontevedra. É un cruceiro que chama a atención, máis que en si polo cruceiro, eu destacaría que mantén ainda restos de policromía, a presenza de San Francisco a carón de Cristo, pero eu destacaría a presencia dese garda civil, por eso traigo esta foto a colación, que parece que é o elemento que custodia o cruceiro.
un axente da Guardia Civil que é encargado de velar pola integridade do cruceiro. A verdade que de momento se conserva, esa digo, ainda conserva restos de policromía, a pesar de estar no exterior, o cal significa que se conserva bastante ben o traballo da Benemérita. Temos tamén este cruceiro, que é o de Maceira en Covelo, que vimos antes, que era aquel que tiña os 4 relevos no fuste que representaban a Paixón de Cristo. E aquí temos un anxo cun cáliz. Xa digo que é un cruceiro que vimos anteriormente, pero o que me interesa reproducir nel é que aparece un anxo termando do cáliz recollendo o sangue do costado de Cristo. Decíamos que a imaxe máis frecuente que aparece no reverso é da Virxe, é sempre nas súas diferentes advocacións. Neste caso, na figura da esquerda, é un cruceiro típicamente chairego, é a Piedade ou a Virxen da Soidade. Tamén está a das Angustias. Como distinguir a Virxen da Soidade e das Angustias sin entrar en grandes disquisicións de tipo iconográfico? Pois teño que recordar aquí a unha persona, a Manuel Urbano, gran amigo meu, que unha vez preguntei e dixen: como distingues ti a Virxen da Soidade da Virxen das Angustias? E me dixo: moi fácil. A Virxen da Soidade mira sempre cara abaixo e a Virxen das Angustias mira sempre cara arriba. É unha regra que aplico sempre e me sirve para identificar. Decía lamentablemente porque Urbano Moure morreu hai 2 anos ou hai 1 ano, creo recordar. Eu traigo a colación porque sempre que repaso a iconografía de santos dos cruceiros sempre me lembro del. Aquí temos tamén a imaxe da Lorosa cun puñal de ferro, este é o cruceiro de Trobo en Gaibor. Xa digo, un cruceiro moi chamativo, vemos que a cruz é de sección circular, pero con unha serie de nós imitando ao madeiro da cruz. É dicir, son os que chamamos cruces que imitan madeiros. Aí neste caso ten un puñal de ferro para acrecentar a carga dramática da imaxe. En outros casos incluso aparece con policromía, marcando as pingas de sangue. O outro é o cruceiro de Albidrón, un cruceiro polo que teño especial simpatía, porque sempre me gustou moito esta imaxe da Dolorosa, cos 7 puñais feito en pedra, que non deixa de ser un alarde do canteiro que o fixo, cravados no corazón. Un corazón que o canteiro cometeu o erro de situalo ao revés, pero, bueno, deixémonos unha licencia poética do canteiro de facer esa representación, pero realmente é unha imaxe dun gran sabor popular que a mí me encanta. Teño que decir que o autor deste cruceiro foi o autor, non sabemos se o mesmo autor ou realmente é un obradoiro que encheu de cruceiros toda a zona do Ulloa. Son cruceiros moi característicos porque todos teñen un capitel de forma circular ou ovoide, con estrías. Entón, todos os cruceiros que vexamos pola zona do Ulloa e tamén adentrándose na zona de Pontevedra son deste obradoiro ou canteiro de momento descoñecido, pero que algún día chegaremos a dar con el. Xa decíamos que unha das características que teñen as cruces é que poden aparecer dúas figuras de santiños flanqueando a efixe de Cristo. Son moi típicos da Terra Chá. En outras zonas tamén poden aparecer, pero non se trata de santiños, senón xa veremos algún exemplo. Estes son santiños. Quen representan eses santiños? Pois hai autores que din
que pode representar os doantes. En este caso non, porque vemos que é típicamente unha dolorosa co puñal clavado no corazón. Entón, ese só desbotamos. Pero quen é o santiño que aparece na dereita? Polos atributos que ten non o podemos identificar. Precisamente pola ausencia de atributos non o podemos identificar. Será unha representación do doante que mandou facer o cruceiro? Pode ser, non o sabemos. Neste caso estamos diante dun cruceiro moi chamativa que é o cruceiro dos Carboeira, o cruceiro patrimonial dos Carboeira diante da Casa Petrucial na parroquia de Román en Vilalba. Un cruceiro que recomendo visitar e despois o veremos polo miúdo. Tamén nas cruces poden aparecer os símbolos da paixón. Nesta imaxe, xa comentaba antes que me gusta fotografiar os cruceiros en días de moita luz, con moito sol, pero neste caso este cruceiro está nunha zona boscosa e resulta moi difícil facerlle a foto, e sobre todo unha foto de detalle como a da cruz. De todas formas, se nos fixamos ben, debaixo dun dos brazos da cruz podemos ver unhas tenaces que é un dos símbolos da paixón. Tamén nas cruces poden aparecer os símbolos da paixón como elemento ornamental. Non é frecuente, pero sí poden aparecer. Esquecíame de dicir que se trata do cruceiro de Fente en Monterroso. Un cruceiro moi desconocido, pero que foi obxecto dun traballo moi detido por parte do historiador e gran amigo meu, Xavier Louzao, profesor de Historia da Arte na Escola de Arquitectura da Coruña. Casos curiosos. Sempre me gustou sorprender. Pois temos un cruceiro que na cruz ten a mesma imaxe de Cristo no anverso e no reverso. Comentábamos anteriormente que o normal é que no reverso figure a efixe de Cristo. Sin embargo, neste cruceiro de Neda, no concello de Neda, na Coruña, na provincia da Coruña, temos un cruceiro que ten a imaxe de Cristo tanto no anverso como no reverso. E ao mesmo tempo un detalle que veremos un poquinho máis adiante. Na imaxe da esquerda vemos que ten unha especie de elemento protector que é unha reminiscencia de cruceiros góticos. Tamén ten outro elemento de reminiscencia de cruceiros góticos, son as imaxes que aparecen flanqueando a efixe de Cristo. Se trata da Virxe María e de San Xoán. E que sempre é un elemento característico dos cruceiros góticos. No reverso, que tamén aparece a efixe de Cristo, sí que non dou identificado quenes son as imaxes. É dicir, en outro está claro a Virxe María que aparece orando, e San Xoán co seu atributo característico que leva sobre a man, que é un libro. Entón, noutro sí que non dou identificado, pero o que máis chama a atención deste cruceiro é que reproduce tanto no anverso como no reverso a mesma imaxe de Cristo. É o único caso en Galicia que coñezo. Un caso tamén moi curioso, este cruceiro de Amarelle, en Ponteceso, na provincia da Coruña, que nos lembra o cruceiro de Cheis. Xa falaremos despois deste cruceiro de Cheis no concello de Vimianzo. Representa o Pai Eterno no reverso xunto ao apóstolo Santiago. A presencia de San Francisco aos pés da Cristo, situación pouco frecuente nos cruceiros galegos, que sempre vimos estaba axeonllado aos pés de Cristo, ou recollendo tamén, neste caso vimos a imaxe dun anxo, pero tamén pode ser San Francisco recollendo co cáliz a figura o sangre de Cristo. Este é un cruceiro realmente espectacular, para min dos mellores que temos en Galicia. Aí non hai ceos azuis, era un día completamente gris, tuve que adaptar máis circunstancias, pero a hora de montar a diapositiva resultou moi atractiva porque tiña todo o fondo blanco para xogar ca imaxe.
Xa digo, se trata o cruceiro da Marelle no concello de Ponteceso da Coruña. Despois temos aquí o cruceiro de Subencos no concello de Borobás de Ourense. É un cruceiro que tamén reproduce a Virxe María e a San Xoán flanqueando a efixe de Cristo. É unha reminiscencia dos cruceiros góticos, pero este cruceiro, que además ten as imaxes así separadas, nos lembra moito, polo menos a mí me lembra moito, os cruceiros que teño visto en Bretaña, e despois, cando falemos dos cruceiros en outras latitudes ou fora de España, veremos polo miúdo. Recordade esta imaxe, cando vexamos os cruceiros bretós, asociaredes este cruceiro de Subencos aos cruceiros bretós. Por último, este cruceiro de Tabagón no concello do Rosal, en Pontevedra. Reproduce un calvario. É o único caso en Galicia que reproduce un calvario completo. É dicir, temos a cruz central que reproduce a cruz de Cristo, e a da dereita a do bo ladrón e a da esquerda a do mal ladrón, sempre falando desde a perspectiva do cruceiro. É dicir, se eu represento a efixe de Cristo no cruceiro, a miña dereita estaría o bo ladrón e a miña esquerda estaría o mal ladrón. Non demos a volta, se non teríamos que falar dende a perspectiva do espectador. Cruceiros con baldaquinos en Galicia. En Galicia temos varios exemplos, afortunadamente, de cruceiros cubertos con baldaquinos. Son cruceiros do século XVI con reminiscencias góticas. O primeiro, cruceiro da Trindade en Baiona. O segundo é o cruceiro do cementerio de Noia, e o terceiro tamén é o cruceiro do cementerio de Noia, o que pasa aquí un detalle. Xa digo, non son frecuentes os cruceiros cubertos con baldaquinos en Galicia, pero sí temos notables exemplos como estes. Hai outros nos que non podemos falar de baldaquino, como, por exemplo, o cruceiro de Marrubio en Montederramo, en Ourense. É un conxunto realmente fermoso, porque temos esa capela dedicada a San Antón e temos un cruceiro cuberto por... Eu non falaría falaría máis ben dunha cuberta, máis que falar dun baldaquino. Isto realmente é unha cuberta, é un cruceiro protegido. Pero son exemplos de cruceiros cubertos que temos en Galicia. Hai algúns máis, pero con baldaquino non temos moitos cruceiros cubertos, hai algún máis, e na provincia de Lugo, como veremos máis adiante, temos algún caso, dous casos tremendamente curiosos. Un deles está entre os lindes de Mondoñedo e a Pastoriza, o cruceiro do Fiouco, e outro é o Cristo en Xoito, do que tamén falaremos, que ten un aro circular protexendo as efixes de Cristo e a Virxe. Son dous casos, sobre todo o cruceiro do Fiouco e o cruceiro de Sermade, son únicos en Galicia. Aí temos un detalle do edículo no que se protexe o cruceiro. Os cruceiros fora de Galicia. Ás 6:30, se vos parece ben, podemos facer un descanso. Eu sempre estou a disposición do público e, sobre todo, a disposición do público presente, porque os 200 e pico que están na casa, inda que me ven, eu non os vexo a eles, e eu teño moito máis respeto pola xente pola que vexo que pola que non vexo. Imos dar unhas pinceladas e despois, se queredes, facemos un descanso. Sempre asociamos que os cruceiros é un monumento típico de Galicia, e realmente é un monumento típico de Galicia. Pero hai cruceiros fora de Galicia. Os cruceiros, xa digo aí, non son un monumento exclusivo de Galicia.
Atopamos cruceiros en toda España e tamén en outros países. Teño que facer unha salvedade. Non é que cometeron a falta de ortografía escribir España con mayúscula. Eu entendo que en galego España se debe escribir con H. Porto Meñi e eu temos vos amigos na Real Academia Galega, pero é unha cousa que discrepei sempre ca Real Academia Galega. España, para min, se debe escribir con H, en galego. Xa o escribía así o mestre Castelao, e penso que a Real Academia traiceou a Castelao. E por eso eu manteño o espírito de seguir escribindo España con H, porque además ven de Hispania, que se escribía sempre con H. Pero bueno, eso son outro tipo de disquisicións. Con respecto aos galegos, hai notables diferencias formais. Tamén hai notables diferencias en canto ao seu significado. Eso, ao final da charla, veremos o notable diferencias que hai con respecto aos cruceiros de outras zonas. Aquí vou presumir un pouco das miñas viaxes. Estes son 2 cruceiros que hai en Madrid. Bueno, o da dereita había porque o destragaron hai algún tempo. Vou desvelar unha cousa que non se sabe. En Madrid hai 13 cruceiros e foron estudiados por Miguel Ángel Mesa Moreno, que se dedicou a estudiar os cruceiros que había na capital, na capital do imperio, do ex-imperio. Ahora xa non somos un imperio. E concretamente en Navalcarnero hai máis de 100 cruceiros censados. É o concello de España con maior número de cruceiros por metro cuadrado. Se debe a que había un alcalde que lle gustaban moito os cruceiros e decidiu encher Navalcarnero de cruceiros. Foi un monumento que lle gustou, unha viaxe que veu a Galicia, e encheu Navalcarnero de cruceiros. Se ibades a Navalcarnero, atoparedes o que vos acabo de decir, que é o concello de España con maior número de cruceiros por metro cuadrado. Estes son 2 cruceiros do País Vasco. No País Vasco ten moi bons exemplares de cruceiros. Estas son cruceiro de Curuxiaga en Durango, en Vizcaya, do século XV, da esquerda, e o cruceiro de Curuxiaga en Elorrio, tamén da mesma época. Curuxiaga, según me explicaron, eu non sei euskara, pero se me dixeron que significaba cruz. Entón, realmente o cruceiro de Curuxiaga non deixa de ser unha redundancia. O que me interesa é que vexades uns aspectos formais. Vemos que no fuste do cruceiro de Durango temos tamén a representación do pecado orixinal, pero no capitel, o tambor, como lle chaman en outras zonas de España, o capitel, temos as imaxes dos 12 apóstoles. Entre elas, a de Santiago. O mesmo pasa co cruceiro de Curuciaga de Elorrio. Tamén temos a imaxe de Santiago. Pasamos a outros cruceiros do Estado. Estes son 3 exemplos en Covarrubias. Cando cheguei ali, foi unha sorpresa ir polas rúas e a ir atopando cruceiros e fotografiando. Empecé a fotografialos. Non fai falla ser un especialista para ver, por los que levamos vistos de Galicia, que hai notables diferencias. Xa no material, ali hai unha pedra caliza moi abundante, pero incluso nas formas das cruces. Dos varais, a pesar de que teñen estruturalmente, siguen tendo unha plataforma, unha base, un varal, un capitel e unha cruz. Pero, sin embargo, xa digo, non fai falta ser especialista para que distinguilos perfectamente dos que levamos visto dos cruceiros galegos. Este é unha auténtica xoia. En Burgos, está na provincia de Burgos, concretamente en Sasamón, un cruceiro dentro dunha igrexa que polo que recibe o nombre de Humilladero, que era como se chamaban antes os cruceiros, humilladeros.
porque se acostumbraban a proteger dentro dunha capela que despois pasou a ter outras funcións. Esta é unha obra do século XVI, pero realmente espectacular. Non teñades medo de atopar a porta pechada, porque a porta está sempre aberta, ten unha verxa e se pode facer a foto a través da verxa perfectamente deste cruceiro. Xa digo, realmente espectacular, pero vemos que ten a expulsión do paraíso na parte inferior, a representación de Adán e Eva e os elementos formais de iconografía de Cristo no anverso e a Virxe no reverso. Estes dous cruceiros son en Valencia. A creu de Camiño a Xátiva, do ano 1376 á da esquerda, e a creu de Mislata. As dúas están en Valencia. Están protegidas por un edículo, ali chamanlles edículos. Aquí falábamos de outros, chamámoslle de outra maneira, pero ali chamanlle edículos. Que nos lembra os baldaquinos. Este edículo nos lembra os baldaquinos, pero vemos que non ten a forma do baldaquino, senón que é outro elemento protector do cruceiro, pero distinto, moito máis chamativo. Este é o cruceiro de Morella. É unha vila que recomendo a súa visita na provincia de Castellón. Se coñecedes Santillana de Mar, Morella non se lle queda a zaga. É para min un dos povos máis bonitos do Levante. Ten este cruceiro espectacular, que ten unha plataforma poligonal, o fuste varal circular, unha base monolítica e unha cruz gótica. Estás afueras de Morella, xa digo, chegar a Morella é realmente espectacular porque vas pola rúa e ves o pobo nun alto fantasioso e unha vez que entras resulta espectacular. Estes dous cruceiros son en Arriosa e en Zamora. O da esquerda en Ezcarai e o da dereita en Sanabria. Este Calvario en Sevilla. E este cruceiro é en Menorca. Para min foi unha sorpresa cando cheguei en Menorca e atopaba un cruceiro en cada esquina. O que pasa que a miña parella prohibíme que me dedicara a catalogalos, pois vimos aquí de vacacións, non vimos a traballar. Entón, só me deixou facer unha foto a 2 ou 3 e un deles é este. Tamén hai cruceiros, atopei cruceiros en Extremadura, Navarra, en Cataluña. Como conclusión, hai que dicir que todas as comunidades de España atopamos cruceiros, inda que con notables diferenzas con respecto aos galegos. E que pasa noutras partes do mundo? Estes son dous cruceiros que atopei en Bretaña nunha viaxe que fixen a Bretaña porque, ao igual que Castelao, necesitaba viaxar a Bretaña antes de rematar a miña tesis doutoral que a fixen precisamente sobre os cruceiros galegos. Entón, antes de rematala, dixen, necesito ir a Bretaña porque en antropoloxía un dos elementos esenciais da antropoloxía é a análise comparativa. Entón, dixen, necesito ver, e non só por imaxe, os cruceiros de Bretaña. E alá nos fomos a facer unha viaxe a recorrer durante 8 días toda a Bretaña. Eu moi emocionado porque fun seguindo as cruces de pedra na Bretaña de Castelao e fun facendo o mesmo itinerario. Eu iba nun coche alugado con GPS e só eu tiña que poñer play ben e xa chegaba ali. E eu decía, como faría Castelao que non conducía porque estaba moi mal da vista nos anos 20, que foi cando a mediados dos anos 20, que foi cando foi a Bretaña cunha beca para percorrer todas estas parroquias, todos estes povos, ali non podemos falar de parroquias, todos estes povos, como faría Castelao? Eu iba cómodamente sentado
nun coche con un GPS que me levaba todo, non tiña necesidade de mirar planos, nin mapas, e dicía, como faría Castelao? Co cal, puseme en situación e dixen, que grandeza tuvo Castelao a facer todo o traballo que fixo. Bueno, xa digo, estes dous cruceiros están en Bretaña. Falábamos antes do cruceiro de Ourense de Subencos, vemos as imaxes de San Xoán e a Virxen afastadas un pouco da cruz, pero nos recordan a ese cruceiro do que falábamos anteriormente. Este tamén o traigo, é repetitivo, pero gustoume moito o conxunto desta capela e este cruceiro tan ben cuidado na Bretaña francesa. E unha das cousas que máis me chamou a atención é a rentabilidade cultural turística que lle quitan a estes cruceiros. A bibliografía, postais sobre, fixadevos que hai Le Circuit des Enclos, circuito dos cruceiros, bueno, de Saint-Cloud, dos cruceiros, dos calvarios, teñen postais, teñen folletos divulgativos, pero unha morea deles. En cambio, aquí en Galicia non se lle saca rentabilidade ao gran patrimonio que temos de cruceiros. E en Francia está completamente moi cuidados tanto a contorna, despois veremos exemplos de Galicia, das contornas que temos dos nosos cruceiros, ali están moi ben cuidados. O normal é que teñan un sardinciño con flores ao redor de cada cruceiro. E porque lle tiran un gran aproveitamento económico polo turismo cultural. Nunca me canso de repetir, e inda que parezca unha exageración, que Francia, no interior produto no Producto Interior Bruto de Francia, é moito máis rendible o turismo cultural que todo o que produce a Citroën, a Renault e a Peugeot xuntos. En Francia, o turismo cultural está moi explotado. Se me permitides, vou contar unha anécdota a nivel persoal. Unha das veces que fun a Francia, un país do que estou enamorado, quixen ir ver a Pont du Gard. E eu imaginaba, pois, como aquí se vai ver a Ponte da Chanca ou se vai ver a Ponte de Cruzul. Cheguei a Pont du Gard e a carretera me levaba necesariamente a un aparcamento donde tiña que sacar unha entrada, donde tiñan unha tenda de merchandise de todo relacionado con Pont du Gard, e seguía un sendeiro e chegaba a ver a Ponte de Gard. Non a podía ver libremente. O teñen todo perfectamente estudiado e a todo lle sacan unha rentabilidade turística. Nos levan anos. Estes son dúas cruces, serían dúas cruces altas, monumentais, que atopei en Perú. Aproveito para presumir de que fun a Perú. Pero que me chamaron a atención. Estes dous cruceiros, porque non se lle pode chamar de outra maneira, atopeinos percorrendo a avenida de Brooklyn en Nova York. Temos cruceiros en Nova York. O primeiro sería de Capela, típicamente moi semellantes aos de Capela daqui da zona do Barbanza, e o outro sería un cruceiro moi traballado e espectacular, que estaba diante dunha igrexa. Estes dous cruceiros, un en Verona, en Italia, e outro atopeino en Ushuaia. Realmente sería o cruceiro máis austral que coñezo, porque está en Ushuaia. Realmente non nos fagamos ilusións. É un cruceiro patrocinado polo Centro Galego de Bos Aires, que decidiron poñelo en Ushuaia para ostentar o récord de ter o cruceiro máis austral do mundo. É do ano 1996, pero non por eso deixa de ter esa importancia, ainda que seña anecdótica. E este foi o cruceiro máis lonxe que atopei.
Ainda que realmente debemos de falar dun monumento conmemorativo coronado por unha cruz, pero non deixa de ter unha certa semellanza a un cruceiro. Está en Sydney, en Australia. Non obstante, se queredes, facemos un descanso. Vale, pois facemos un descanso. Bueno, despois desta pausa, imos encetar un tema, realmente imos entrar de cheo na materia dos cruceiros en Galicia. Nunca me canso de repetir que Galicia é o país do mundo con maior número de cruceiros. Cruceiros que presentan unha maior variedade tipolóxica. Cruceiros con maior variedade cronolóxica. Temos cruceiros desde o século XIV hasta o século XXI. Cruceiros con maior tradición e arraigo popular, o cal non pasa noutras zonas. É o monumento popular máis representativo e da nosa paisaxe. É o monumento que se converteu nunha icona da nosa identidade. En Galicia se estima que hai aproximadamente entre 8 e 10.000 cruceiros. Eu realmente penso que esa cifra se queda curta. Penso que pode haber algún máis. Pero, desgraciadamente, non temos un inventario exhaustivo de cruceiros feitos en Galicia. Todos os inventarios que hai en Galicia están feitos por persoas de forma desinteresada, despois o veremos, citarei algúns nomes, pero absolutamente sin apoio das administracións. Son xente como a min que de forma altruista, invertindo o seu tempo libre, invertindo o seu pecunio, se dedican a catalogar cruceiros, a facer inventarios de cruceiros. E ás veces con problemas para publicar, porque as administracións non apoian esas publicacións. Un exemplo de que Galicia é o país do mundo con maior número de cruceiros. Vou poñer un exemplo. Veíamos antes cruceiros no País Vasco. En País Vasco, catalogados, teñen 95 cruceiros inventariados. Na Terra Cha hai máis de 400. Catalogamos máis de 400 na Terra Cha. Con maior variedade tipolóxica, volvemos ao que comentaba antes de Vicente Risco. Todos os cruceiros se asemellan, pero non hai dous iguais. Maior variedade cronolóxica, desde o século XIV, que é o cruceiro de Melide, o considerado, según Castelán, o máis antigo de Galicia, hasta cruceiros no século XX. Eso proba de que os cruceiros teñen un gran arraigo popular, pois actualmente se siguen facendo cruceiros. Hai dous tipos de realización de cruceiros. Os cruceiros industriais, que para mí non teñen gran valor, son os feitos estes con radiais, de produción, eu chamolles cruceiros de produción industrial. E os outros que son artesanais, como por exemplo o do meu amigo Luis Ovila, de Lalín, que sigue tallando cruceiros e traballando, facendo cruceiros para a venda, pero os talla el. E últimamente, aí desde onte se pode ver un documental en YouTube, Monumentos Silenciosos, os cruceiros, donde podemos ver traballar o Vila, entre outra moita xente que sale ali nese documental, que eu penso que é o primeiro documental que se fai sobre os cruceiros en Galicia, de forma boa, asesorado por especialistas, e ben, recomendo a súa visión. Eu empecé a ver onte, non acabei, eu saio entre eles, pero non acabei de verlo porque dura un pouco de tempo, pero recomendo. Cal é a orixen dos cruceiros según Castelao? Imos ver dúas teorías. As opinións de Castelao e unha nova teoría da que me sinto un pouco responsable porque foi a teoría que eu defendí na miña tesis doctoral. Eso non significa que desbote
algúns dos exemplos que citaba Castelao para min siguen sendo válidos, pero penso que lle hai que dar outra interpretación. Decía Castelao que os cruceiros son unha creación gótica, non hai cruceiros románicos. Esta afirmación é taxativa en Castelao. O cruceiro é unha creación gótica, non hai cruceiros románicos. Fan a súa aparición a finais do século XIII ou comenzos do XIV. En Galicia aparecen un pouco máis tarde, a finais do século XIV. Os cruceiros non son orixinarios de Galicia. Isto todo son afirmacións de Castelao na súa obra As cruces de pedra na Galiza. O cruceiro é un monumento resultado dun proceso evolutivo realizado a partir da cruz. Falamos antes da orixe da cruz, como nacera, que era un símbolo prerromano, pero despois foi adoptado como símbolo cristiano. Factores que interveñen neste proceso evolutivo, segundo Castelao: a cristianización de antigos lugares de culto ou monumentos paganos, a influencia do Camiño de Santiago, a influencia das órdenes mendicantes, a influencia de San Vicente Ferrer, e para Castelao, acaba el dicindo os cruceiros chegaron polo mar, procedentes de Normandía. E pon como exemplo Pedrao da Vitoria en Portugal, en Guimarães, do ano 1342, que, na súa opinión, serviu de modelos para os cruceiros máis vellos de Galicia. Isto, xa digo, é segundo Castelao. Vamos a analizar un pouco polo miúdo a cristianización de antigos lugares de culto ou monumentos paganos. Estes dous exemplos son dous exemplos de columnas miliarias, un en Portugal e outro en Redondela, que, según Castelao, como estaban polos camiños, porque eran columnas miliarias para marcar as distancias, eran os mojós da época romana, simplemente en época posterior puseronlles unha cruz, cristianizaron eses monumentos e xa, como se seguían dando polos mesmos camiños romanos, ese monumento xa estaba cristianizado. Sin embargo, aquí en Galicia cabe unha pregunta, eu non teño a resposta. Si Galicia foi cristianizada en torno aos séculos IV e V, e no século VI, con San Martiño d'Umiense, xa estaba toda Galicia cristianizada, por que non temos ningunha cruz desa época, desde o século VI hasta... realmente as máis antiguas serían as estelas discoides, que son do século IX ou X, que son... as estelas discoides son como unhas lápides que se poñen nas sepulturas, diríamos, prerrománicas. Sobre todo, se no ano 812-13, a comenzos do século IX, xa estaba descoberta o sepulcro do apóstolo Santiago. E, sin embargo, temos unha carencia notable de cruces dese período que vai desde o século VI, xa por coller un período de San Martín d'Umiense, desde o século VI hasta o século IX, que aparecen as estelas discoides, non temos ningunha cruz, ningún exemplo que poidamos amosar. Todo o contrario do que pasa en Irlanda, que en Irlanda si temos monumentos do século VII e do século VIII, cruces, as típicas cruces irlandesas, que son dese período. Sin embargo, en Galicia non temos ningún exemplo que amosar. A influencia do Camiño de Santiago. Teño aquí unha representación de 3 cruceiros góticos. O da esquerda sería o cruceiro de Cheis, en Vimianzo, do que xa falamos antes. O cruceiro do Home Santo, en Santiago. E un cruceiro que, según Castelao, é o cruceiro de Calo, en Teo, era unha reproducción dos velidos cruceiros góticos. Este é o cruceiro de Calo no concello limítrofe con Santiago de Teo. En todos aparece a fixe de Santiago de Compostela, de Santiago, en estes de Santiago Peregrino concretamente, o cal nos indica a influencia do Camiño de Santiago
na existencia de cruceiros. Mais o propio Castelao di: as cruces de peregrinos enxendraron o cruceiro. Pero non temos constancia de que ese feito se producira en Galicia. Non obstante, refutándose a si mesmo, Castelao afirma: no camiño francés de peregrinaxes a Santiago non hai ronsel que denuncie o paso aos velidos cruceiros góticos de Galicia. Refírese ao camiño francés, pero Castelao ignoraba algún outro camiño. Por exemplo, en Albacete atopei esta cruz, que é dun cruceiro, é a parte superior dun cruceiro, que está no Museo de Albacete. É unha cruz gótica que Castelao descoñecía. Vemos as características das cruces góticas, San Xoán e a Virxen flanqueando a efixe, neste caso, a Virxen no reverso, a Virxen de María, con neno, pero debaixo vemos que ten a imaxe de Santiago. Volvemos á teoría da influencia do Camiño de Santiago na orixe dos cruceiros. De Santiago Peregrino, concretamente. Outra peza que descubrín hai bastantes anos é o Perigó de Catí. Perigó, en valenciano, é o mesmo que cruceiro. Perigó de Catí en Castellón. Esta remate de cruceiro está datado e é do ano 1374. E, ademais, foi posto por Llano de Anilló e foi restaurada pola Fundación Ruiz Alcón fai uns 5 anos. Castelao coñecía a obra de Carreras da Carés, que foi quen traballou sobre as cruces de Valencia. Además, o cita na bibliografía, se ledes as cruces de pedra na Galicia, aparece citado Carreras da Carés. Pero descoñecía o Camiño de Santiago, que dende Valencia, Almansa, Albacete, Toledo, Ávila, Zamora e Astorga, onde enlaza co tradicional, daquela non se falaba. El conocía o camiño francés, pero non coñecía o camiño do Levante. E deste camiño temos constancia de peregrinacións por este camiño pouco despois da toma de Valencia por Jaime I o Conquistador alá polo século XIII. Castelao non di nada da presencia da efixe de Santiago nestes cruceiros levantines, de Albacete e do Perigó de Catí e o de Sátiva que vimos anteriormente. Volvemos a Francia. No ano 2021 fixen unha viaxe por Francia, polo sur de Francia, e ao entrar no castelo de Carcassonne, a 40 km de Toulouse, se mal non recordo, na terra dos cátaros, atopei, que non esperaba, eu estaba percorrendo o castelo, e atopei este cruceiro. Teño que dicir que por esta zona pasa o Camiño de Santiago do sur de Francia. Atopei este cruceiro que realmente non deixa de ser un calvario biface policromado procedente do cementerio de Villanière. No tambor ten a imaxe de Santiago Peregrino, que foi o que me chamou a atención. O cal estou, en certa medida, ratificando a teoría de Castelao do vencello dos cruceiros co Camiño de Santiago, aínda que despois refute en parte esa teoría. A influencia das órdenes mendicantes. Un cruceiro da Praza de Tapal en Noia, que, segundo Castelao, Noia é o mellor centro galego de construcións oxivais, tanto eclesiásticas como civís, e cicais por iso sexa tamén o centro das mellores cruces góticas de pedra, di Castelao, en as cruces de pedra na Galicia. Este cruceiro da Praza de Tapal eu penso que é o único, un dos poucos exemplares en Galicia que conserva o capitel orixinal do cruceiro. Porque hai que decir que todas as cruces góticas que veíamos, o que vamos ver a continuación, son realmente o gótico e a cruz.
a plataforma, a base, o varal e o capitel son máis serodios, son moito máis tardíos. Por eso Castelao distinguía entre cruces góticas e cruceiros góticos, pero esa é outra parte. Pero xa digo, o único capitel original que se conserva deste cruceiro, que antes estaba na Ponte Nafonso, a entrada de Noia, este é o capitel original. E vemos que neste capitel están representados dous frades franciscanos, o cal sería unha proba de que os cruceiros terían unha relación cas ordenes mendicantes, porque o normal sería que se un cruceiro de unha orden mendicante mandaran construir un cruceiro, serían que puseran no capitel, adornando o capitel, representacións de santos, que incluso podía ser o propio San Francisco. A influencia de San Vicente Ferrer. Este cruceiro do Home Santo en Santiago de Compostela, a carón do Museo do Pau e Lego, se pode ver ali. Este sabemos que o mandou construir San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer peregrina a Santiago no ano 1412. Natural de Valencia, era, polo tanto, coñecedor das cruces de término que se había en Valencia, no Levante. Filgueira Valverde denomina a San Vicente Ferrer sementador de cruceiros. E polo historiador López Ferreiro sabemos que polo seu consello levantáronse en Galicia varios cruceiros. Concretamente dous. O de Meixón Frío, desaparecido no ano 1870 por unha treboada, caeulle unha chispa e desnaquizou o cruceiro e non se reconstruiu. E o do Home Santo en Santiago de Compostela, que este que sí que se conserva, que foi identificado polo historiador López Ferreiro. Entón, eso sí que é unha proba palpable de a influencia de San Vicente Ferrer na construción de cruceiros. E este é o cruceiro de Guimarães, en Portugal. Recordamos a afirmación de que decía antes Castelao, os cruceiros viñeron polo mar. Os cruceiros galegos viñeron polo mar, di textualmente. Trátase dunha cruz gótica que veu de Normandía, berce da arte gótica da Bretaña. Data do ano 1342 e sabemos que foi patrocinado por Pero Esteban, un adiñeirado comerciante residente en Lisboa, e, na opinión de Castelao, serviu de modelos aos cruceiros góticos galegos que veremos a continuación. É moi semellante ao do Home Santo de Santiago o de Santa María de Fisterra e o de San Bartolomé de Pontevedra, que veremos máis adiante. Tamén ten a presencia de Santiago Peregrino. Volvemos a falar do vencello dos cruceiros co Camiño de Santiago. E ao mesmo tempo é unha constatación do comercio entre Galicia con outras fisterras, a presencia de cruceiros nas vilas do litoral da costa atlántica, que é un aspecto que nos interesa moito para o que vamos ver a continuación. Deixamos a Castelao e entramos un pouco no fondo da miña tese en canto a orixe dos cruceiros galegos, os cruceiros góticos galegos. Eu sempre me gustou distinguir entre orixe e desenvolvemento, porque as causas son completamente distintas en canto a orixe e en canto a desenvolvemento dos cruceiros. E a causas distintas non podemos falar dunha orixe lineal. Os cruceiros góticos vemos aí onde están situados no mapa ese, que vemos que se atopan en vilas da costa atlántica ou do Camiño de Santiago. Trátase de obras cultas debidas a artistas foráneos. Non están aínda asumidos polo pobo. Son encargos de cofrarías ou bispos ou mesmamente de predicadores, como o caso de San Vicente Ferrer. Son obras minoritarias. Pero a situación nos revela unha cousa. Na miña opinión, a orixe dos cruceiros
Nestas épocas, estamos falando de comenzos do século IV ou do século XIV, se debe á peste de 1346 e 1361. Sabemos que esta peste foi un arma letal. Expandirse por Europa de tal xeito que causou a morte de milleiros de persoas. Entón, que pintan os cruceiros con respecto á peste? Pois foi, daquela non se sabía que era o que producía a peste. E a cruz era un elemento profiláctico, semellante ao que as figas da Cibeche. Se levantaron por bispos, por cofrarías, por predicadores, como un elemento profiláctico. Non se sabían as causas e ante unha investigación racional das causas dunha enfermedade, o caso era que non contaminarse, non enfermarse, e para iso a única salvación era o rezo. E dai que empezaran a aparecer estes primeiros cruceiros. Un exemplo témolo no COVID. Agora, recentemente, acabamos de pasar o COVID. Pechouse todo. Naquela época era imposible pechar. E ao mesmo tempo pasou co SIDA. E todos recordamos cando se decía que o SIDA era un castigo divino contra os homosexuais, porque eran os que transmitían a enfermedade. Pois imaginadevos naquela época, no século XIV, que non se sabían as causas da peste bubónica, pois a única solución era a religión. Esta teoría explica que os primeiros cruceiros esteñen en vilas da costa atlántica e do Camiño de Santiago. Por qué? Porque eran os lugares por onde entraba a peste. A través do comercio marítimo viñan os barcos ca peste. Vemos que os cruceiros todos, os primeiros cruceiros galegos, están na costa atlántica e outros están no Camiño de Santiago. Por qué? Porque eran as dúas vías de penetración da peste. Isto non deixa de ser unha teoría. Haberá que demostrala fehacientemente, pero como teoría está ben plantexala. En canto aos cruceiros galegos, algúns cruceiros góticos, temos aquí o da esquerda o cruceiro de Melide, que, según Castelao, é o máis antigo de Galicia, e a continuación temos o cruceiro do Home Santo en Santiago de Compostela, que si sabemos, gracias ao historiador López Ferreiro, que mandou levantar San Vicente Ferrer despois da súa peregrinación a Santiago de Compostela. Estamos falando de comezos do século XV. Este é o cruceiro da Praza de Tapal en Noia. Vemos aí o capitel orixinal na que aparece representado un santo franciscano, e este é o cruceiro gótico do cementerio de Noia, vila que destaca pola riqueza, como decía, tanto no eido eclesiástico como no civil, de construcións oxivais. Temos aquí dous cruceiros, que é o cruceiro de Fisterra. Volvemos a unha vila da costa atlántica por onde podía entrar a peste, e o cruceiro de Santa María do Campo na Coruña. Temos un cruceiro con baldaquino en Noia, que xa vimos tamén anteriormente, e o cruceiro tamén con baldaquino de Bayona, da Trindade en Bayona. Volvemos a falar de dúas vilas da costa atlántica por onde podía entrar a peste polo comercio marítimo. Hai que decir que naquelas épocas Galicia tiña un gran comercio marítimo. Este é o cruceiro de Cheis, o da esquerda, en Vimianzo. Vemos que ten a imaxe de Santiago na parte inferior, está o Pantocrátor, Deus en majestade, co fillo no colo, con Cristo no colo de neno. É un cruceiro realmente espectacular. Eu penso que debía de ser un cruceiro que se debía de musealizar. Digo de musealizar porque habería que protexelo. Donde está situado
ten unha contorna completamente deteriorada, está no medio dunha silveira, polo menos a última vez que o vin, completamente coberto de vegetación, e é unha mágoa que un cruceiro deste valor tanto arquitectónico, escultórico como etnográfico esteña no lugar no que está tan abandonado. Por eso digo que se debía de musealizar. O outro cruceiro de Santo Domingo en Pontevedra, e un cruceiro moi desconocido, este é o cruceiro de Fervenzas no concello de Aranga, na provincia da Coruña, que realmente é un cruceiro moi chamativo. Só é interesante a cruz, o resto do cruceiro é de recente feitura, pero o cruceiro, a cruz é realmente espectacular. Si me interesa destacar unha cousa, veremos máis adiante outro tipo de cruceiros, pero normalmente en estes cruceiros góticos hai unha serie de características que me interesa resaltar. A presencia da umbela para protexer as imaxes, tanto no anverso como no reverso. A imaxe de Santiago Peregrino en todas elas. A Virxen co neno no reverso. Non hai todavía imaxes asociadas á dor. Son cruceiros que nós chamamos de vida. É a Virxen María sentada, co neno no colo, pero lonxe das imaxes que veremos no barroco de Dolorosas, Piedades, Virxen das Angustias, etc. Cruz moi resaltada nos extremos e tremendamente ornamentada. É Cristo crucificado pero pegado á cruz, moi pegado á cruz, realmente parece un releve da cruz. E, sobre todo, ainda está vivo. Este é o cruceiro de Calo, no concello de Teo, que quero rematar con el porque Castelao afirma que é unha reinterpretación dos cruceiros góticos que vimos, que acabamos de ver. El dice que este é unha representación dos velidos cruceiros góticos, pero de feitura popular. Non obstante, no varal aparece a representación de Santiago Peregrino. Volvemos á pregunta que plantexaba Castelao: cruceiros góticos ou cruces góticas? É un problema que suscita Castelao. Eu creo que se acaba armando un baturrillo con facerse esa pregunta. Só fala de cruces góticas, pois o resto dos elementos, plataforma, base, aí sí que hai unha falta de ortografía, varale con V. Cousas de escribir tan rápido. Son máis heródios. A cronoloxía é do século XIV. Foron cruces góticas anteriores aos cruceiros, como afirma Castelao? Na miña opinión, non. Trátase de cruceiros dos primeiros cruceiros góticos galegos. Que pasou? Que o varal acabou rachando e se conservou fundamentalmente por ser o elemento máis sagrado a cruz. Entón, a que nos leva a plantexarnos eso? Sabimos antes que tiñamos un cruceiro da Praza de Tapal en Noia que sí conservaba o capitel original. Pero vamos a ver se hai algún exemplo máis. Argumentación primeira. Covarrubias. Hasta Covarrubias fala, cando fala no seu dicionario, di que é un cruceiro. Dice, el que porta la cruz procesional. Daquela, o monumento como tal cruceiro non estaba espallado. Non estaba espallado. Non había un vocablo que designara como cruceiro o elemento que conocemos hoxe, o monumento que conocemos hoxe. López Ferreiro, cando fala do predicador de San Vicente Ferrer, dice que mandou facer un moxón de pedra con unha cruz. É dicir, un montón de pedra que podía ser un fusto, un varal ou simplemente unha pedra cunha cruz encima. Pero non deixaba de ser o precedente dos primeiros cruceiros. E referíase ao cruceiro do Home Santo. Hoxe sabemos que está levantado sobre outros elementos máis modernos, pero a cruz sigue sendo a original. A primeira inscripción
inscripción na que se fala dun cruceiro é o cruceiro de Barcia, en Meis, en Pontevedra, e data do ano 1630. E o primeiro documento data de que se fala de un cruceiro é un documento do ano 1587 que fala dun crucifijo de piedra. E de 1589 xa se cita a palabra crucero con Z. Hai paralelismo cos cruceiros existentes noutras zonas de España? Hai algún cruceiro gótico completo en Galicia? Imos a desvelar os segredos. Este é un cruceiro descoñecido por Castelao. É a imaxe máis antigua que coñecemos dun cruceiro gótico galego. É unha lámina dun manuscrito do século XVIII atribuído ao pai Sarmiento. Trátase dun humilladoiro que existía no camiño do convento xunto ao bosque de San Francisco. O varal e o documento consérvanse no Museo Arqueolóxico de Ourense. Data do ano 1460, pero coidamos que esta data refírese ao edículo que protexe o cruceiro. O cruceiro é unha obra gótica, unha cruz moi semellante ao do cruceiro do Polvorín de Ourense. Aparece a imaxe de Cristo e a Virxen con neno, típico dos cruceiros góticos, e na iconografía aparecen Adán e Eva expulsados do paraíso, tema repetido nos cruceiros barrocos, e os arcanxos San Miguel, Uriel e Gabriel e Rafael. Non temos a existencia dun cruceiro gótico original, pero si temos a imaxe dun cruceiro gótico original. É un elemento conservado, como é o varal, que se conserva no Museo Arqueolóxico de Ourense. Argumentación 3. Tamén no Museo Arqueolóxico de Ourense consérvase esta imaxe dun cruceiro que correspondía á imaxe de Santa Eufemia, é unha santa ficticia. Estaba nun cruceiro levantado en honor desta santa, e a referencia aparece no cronicón de Don Servando do século XII, bispo de Ourense, confesor de Don Rodríguez. Esta peza foi estudiada por Avelino Rodríguez González do Museo Arqueolóxico de Ourense, que di que este cruceiro de Santa Eufemia foi levantado no primeiro cuarto do século XIV. Deste cruceiro só se conservan estes elementos. A base pertenece a unha colección particular e ten unha inscripción gótica con trazos de tipo carolina. Argumentación 4. Filgueira Valverde, no cuaderno de Estudios Galegos, tomo 2, do ano 1946-47, cita un documento do ano 1215, estaríamos falando de comenzos do século XIII, existente no arquivo da Catedral de Mondoñedo, número 278 do libro B. E onde xa máis vin ese documento, nin creo que o vira ninguén, a pesar da cita textual que fai Filgueira. Fala dun cruceiro, con motivo da venda dun terreno de Juan Peláez, é citado un cruceiro. Isto nos leva a preguntar, existencia de cruceiros en Galicia a comezos do século XIII? Antes Castelao decía que os cruceiros era unha creación gótica que aparecía en Galicia a comezos do século XIV. Entón, xa vamos tendo algún que outro problema. Argumentación 5. Este é o cruceiro da Torre da Lama, en Mallón, a Coruña, que está nunha propiedade particular. Puiden ver gracias á xentileza do seu propietario que me deixou entrar na propiedade. É unha gran plantación de camelias, espectacular, grandísima. E ten este cruceiro que realmente non é un cruceiro. É un cruceiro formado con distintos elementos, é un pupurri, formado con diferentes elementos. Pero sí, o que nos interesa é a cruz. A cruz reproduce foi estudiada por Jaime Delgado Gómez na revista Brigantium no ano 1989-90 e só é a antigua cruz, pois o resto do cruceiro é unha amalgama de elementos de orixe diverso.
No anverso aparece Cristo rudamente tallado de 3 cravos, coa particularidade de ter as mans que aparecen xuntas como se estuvera colgados. No reverso aparece Cristo Pantocrátor, moi elementalmente esculpido, e cito textualmente a Jaime Delgado. Según Jaime, esta obra sería de finais do século XIII ou de comenzos do XIV, polo que nos atoparíamos diante dun das cruces con efixes máis antiguas de Galicia, anterior ao cruceiro de Melide. Esta imaxe que tedes tal son 2 fragmentos de cruceiros que foron esnaquizados na Guerra Civil, tonterías de algún sector republicano que veían nestes símbolos outras cousas que non foran elementos artísticos. E a creu de San Martí de la Corriu e a creu de pedra de Castellllor. Atópanse no Museo do Val de Lor en Lleida. Según Albert Bastardes, autor de Lecreos Albén, son as máis antiguas de Cataluña e ben poder atrastarse de cruces románicas de cruceiros. Isto nos abre a porta a novas investigacións. Que hoxe non se conserven cruceiros románicos non significa que non os houbera. Hoxe non temos dinosaurios e ninguén dubida da existencia dos dinosaurios. Entón, hai que ter sempre unha mente aberta e dicir: poido haber cruceiros románicos? Poido. Hai que seguir investigando. O que non temos é que tomar o texto de Castelao como se fora a Biblia. É dicir, o dixo Castelao, isto é así e non hai volta que darlle. Non. A miña pregunta é se a esas obras góticas que vimos, tan belidas, como decía o propio Castelao, tan bonitas, que vimos dos cruceiros góticos, se chega de súpeto. Todos sabemos que na arte, na historia da arte, sempre hai unha evolución. Entón, a formas tan exactas, tan precisas, tan fermosas, non se chega de súpeto. Non creo que viñera un obradoiro ou un artista iluminado e tallara directamente esas cruces góticas que vimos. Tivo que haber sempre un proceso evolutivo. E isto pode darnos unha pista. O mellor hai que empezar a investigar máis e chegar a conclusións de que o mellor si hubo cruceiros románicos ou non tiñan a forma dos actuais cruceiros, pero si había cruces románicas que foron as que encendraron as cruces góticas que deron lugar aos cruceiros góticos. Guadioli Cunil, autor de Les Creus Monumentales de Cataluña, obra publicada no ano 1919, di que se falaba de cruces de término. Ali chamanlles cruces de término, nos falamos de cruceiros, en documentos dos anos 978, 1022, 1035, 1063, 1089, etc. Deixamos plantexado o tema, pero eu penso que isto require unha reflexión. Pasamos ao desenvolvemento dos cruceiros en Galicia. Xa comentaba antes que falábamos da orixe e do desenvolvemento dos cruceiros en Galicia. Me gustaba máis falar de 2 causas. No século XVI asistimos a un momento de máis pulo na construción de cruceiros en Galicia. Comenzo do seu espallamento polo mundo rural, antes veíamos que era localizado, eran cruceiros urbanos en vilas, Noia, Bayona, A Coruña, Santiago, mentras que ahora xa empezamos a falar do mundo rural. Pero sigue predominando esa construción en vilas. Estamos diante dos primeiros artífices coñecidos, porque xa hai contratos. E as causas son fundamentalmente motivos religiosos. Temos, por exemplo, profundizando un pouco máis no que comentaba anteriormente, hai un máis pulo na construción de cruceiros e, paradoxicamente, decaen as peregrinacións a Santiago de Compostela polo tema da reforma protestante. Comenzan o seu espallamento polo rural, agás na Galicia de interior, onde é un pouco máis serodia.
Primeiros artífices coñecidos, podemos citar a Xoán de Santiago, autor do cruceiro do Fondo da Vila de Padrón, a Francisco de Antas, a Xoán Neto, e as causas religiosas estarían no Concilio de Trento. O Concilio de Trento foi o revulsivo da Iglesia Católica contra o protestantismo, que negaba a validez das indulgencias, como ben sabedes. Destaca a importancia do dogma do purgatorio. Hasta o Concilio de Trento se falaba algo de purgatorio, pero o Concilio de Trento insiste moito na idea do purgatorio. O purgatorio era un estado intermedio entre o ceo e o inferno. E aí estaba montado o negocio. Ao purgatorio iban as almas dos que morrían en pecado. Os que temos unha certa edad recordamos que nos enseñaban nas clases de religión o tema do purgatorio. A xente nova, eu teño unha sobrilla que un día lle preguntei sobre que sabía que era o purgatorio e non sabía nada de que era purgatorio. Ali iban as almas dos que morrían en pecado. Era o lugar de purificación dos pecados veniais entre as lapas, porque sabemos que os pecados mortais non tiñan salvación, se iba directamente ao inferno. Era un período de estadía temporal que se podía cortar por parte dos vivos, por medio de esmolas, misas, oracións, e tamén beneficiaba nos vivos, porque un vivo que daba esmolas, facía misas ou rezaba oracións por un morto que estuvera no purgatorio, el tamén acortaba a súa probable estadía no purgatorio. E aí estaba o negocio montado. Isto significou a proliferación de cruceiros e de petos de ánimas. Os impulsores do purgatorio foron franciscanos e dominicos. Na iconografía dos cruceiros a partir do Concilio de Trento é moi doado ver a San Francisco axudando a sair as almas do purgatorio por medio do seu cordón de hábito. A este período do século XVI pertence como cruceiros como da Praza da Leña de Pontevedra da primeira mitade do século XVI. O Museo de Pontevedra é o propietario dos elementos máis antigos, que é a cruz, porque o resto son elementos máis herodios. Instalouse no seu tal emprazamento no ano 1941. Foi responsable desta intervención Daniel Rodríguez, un coñecido canteiro pontevedrés. Este é o cruceiro de San Roque en Fisterra da primeira mitade do século XVI. Este é o cruceiro do Fondo da Vila en Padrón, que sabíamos antes en fragmentos, pero ahora o vemos enteiros, do ano 1587, obra de Xoán de Santiago. Perdón, que me quedaba o cruceiro da Ascensión en Pontevedra do ano 1592. O cruceiro da Catedral de Mondoñedo. Vamos a deternos un pouco neste. Dúbidas, é anterior a 1640? Eu creo que se trata dun cruceiro renacentista, posible obra de Diego Ibáñez Pachecos, autor da refeita do claustro no século XVII. O que sí temos claro que se trata do cruceiro máis antigo da provincia de Lugo, según o amigo Claudio González Pérez, e na miña opinión tamén, eu tamén coincido con el. En canto ao cruceiro de Allariz, que é o que temos na parte dereita da pantalla, sabemos que foron levantados contra a peste, o cal confirma a nosa teoría. Dese sí que hai documentación que se di que estes cruceiros foron levantados contra a peste. Hubo varios episodios de peste ao longo da historia, non simplemente a de 1300. Este é o cruceiro da Praza de San Antón en Monforte de Lemos. Na miña opinión, é unha obra tremendamente descoñecida. É un cruceiro do século XVI. E para min é un dos mellores cruceiros da Ribeira Sacra lucense, e que pasa lamentablemente desapercibido. Con este cruceiro iniciei a serie no progreso de cruceiros enlleiros, precisamente para poñelo en valor. O que sei hai que dicir é que está bastante ben cuidado. E é unha enigmática obra. O que queira saber máis por que é enigmática, o remito a ese artigo para saber por que falo de que é enigmática. O segundo gran momento do desenvolvemento dos cruceiros serían os cruceiros barrocos do século XVII e XVIII.
Hai un maior espallamento dos cruceiros, sobre todo polo mundo rural, xa empeza a superar as vilas, maior profusión ornamental e maior riqueza iconográfica, maior carga dramática das imaxes, a aparición dos cruceiros monumentais, o cal implica prestixio social, como veremos a continuación, consolidación dos chamados cruceiros de Capela ou de Loreto e factores económicos que analizaremos a continuación. Este é o cruceiro que falamos antes de San Bartolomé de Rebordáns e o cruceiro de Castillóns en Pantón na provincia de Lugo. É do ano 1610 e é o cruceiro con data máis antigo que temos na provincia de Lugo. Comentaba antes con respecto á iconografía e non quixera deixar pasar estes apuntes. En canto a iconografía, Cristo se aparece moi morto, ca cabeza moi caída. O dramatismo do barroco. Aparece separado da cruz, como veremos despois en moitos exemplos, xa colgante unha postura que denota moito dolor. Hai unha menor presencia de San Xoán e a Virxe flanqueando a Cristo, xa desaparecen, son figuras secundarias. Sin embargo, aparece San Francisco recollendo o sangre de Cristo co cáliz. Hai un maior dramatismo das imaxes, con panos moi voados, moi característicos do barroco, a ostentación por toda parte. No reverso aparece a Virxe María nas súas diferentes advocacións, pero de morte. Non aparece a Virxe con neno no colo, que serían cruceiros de vida. Aparece a Piedade, a Dolorosa, as Angustias, a Inmaculada. Hai a ornamentación a base de instrumentos da paixón, imaxes de santos, todo con unha gran carga dramática. E ora pasamos a ver algúns exemplos desto. Este é un cruceiro polo que teño especial cariño, que é o cruceiro de San Miguel de Paradela, na provincia de Lugo. E tamén un cruceiro tremendamente desconocido, a pesar de que un ano Xacobeo foi o obxecto se fixe un selo con esta imaxe, pero a pesar deso é un gran desconocido. Este é o cruceiro de Ligón, de Monterroso, do ano 1674, que ademais ten unha inscripción na que se pode ler Don Ares, conde de Ulloa, que foi quen o mandou facer este cruceiro. Estamos diante dun cruceiro logo ligado á fidalguía, e foi estudiado polo meu prezado amigo Xavier Louzao Martínez, como todos os cruceiros da Ulloa, dos que fixo un detido estudio. Este é o cruceiro das Cinco Rúas en Pontevedra. É un cruceiro do ano 1773. Vemos a profusión cromática, a figura de San Francisco, Adán e Eva, un cruceiro realmente moi espectacular. Sin embargo, hai que decir que está nesta praza das Cinco Rúas desde o ano 1962, segundo un proxecto de Pons Sorolla. Antes estaba no Concello de Marín, que foi donde viu Castelao e donde estudiou Castelao. E realmente o último traballo que hai sobre este cruceiro é un traballo do amigo Carlos Valle Pérez, que foi director do Museo de Pontevedra, co que me une unha estreita amizade. Fixe un traballo que se pode ver na páxina do Consello da Cultura Galega, porque ademais o fixo porque yo pedín eu. Dixen, olles, ninguén mellor que a ti para que fales do cruceiro das Cinco Rúas. Entón, como estábamos diseñando unhos roteiros para o Consello da Cultura Galega polos cruceiros de Galicia, el foi o encargado de facer a páxina dos cruceiros de Pontevedra e, polo tanto, fixe un traballo, o traballo máis reciente deste cruceiro da Plaza das Cinco Rúas, debido a Carlos Valle. Bueno, este é un cruceiro da provincia de Ourense, do Bolo, nas Ermidas, na provincia de Ourense. Volvemos ao de antes. Cruceiro que teña os chanzos co bordo redondeado, boado e redondeado, e o fuste con acanaladuras, estamos diante dunha gran obra. E esta é unha gran obra. Aí temos sintetizado as dúas recomendacións que facía. Plataforma de chanzos co bordo redondeado e
e fuste con acanaladuras. Este é o cruceiro que comentaba antes que tiña inscripción na plataforma. É unha obra de 1769 e foi realizado polo arquitecto Esteban Gómez. Por encargo, por devoción de Juan Bermúdez y su mujer Rosa Otero, figura no epígrafe. Trátase dun formidable cruceiro profusamente ornamentado na base, no fuste, no capitel, na cruz, con dous santos no varal, San Francisco e San Roque, e ademais, cando fixen a foto, daba mellor o sol do lado do reverso, perdón, do lado do anverso que do reverso, que é onde está as figuras de Adán e Eva expulsados do paraíso. Estamos falando do cruceiro de Tioida, no concello de Maceda, en Ourense. Temos aí outras imaxes do cruceiro. A posta puxen esa na que se ve o cruceiro, a cruz de canto, donde podemos ver a carga dramática da efixe de Cristo moi separada da cruz, lonxe dos cruceiros, dos primeiros cruceiros góticos nos que a efixe de Cristo e da Virgen aparecían pegadas á cruz. Aquí xa están completamente arredadas en unha posición moi inestable e como particularidade curiosa diremos que a cartela está disposta de forma vertical, cando normal é que aparezcan con unha disposición horizontal. Aí temos tuve que volver varias veces a fotografiar este cruceiro e cando xa lle daba o sol polo lado do reverso foi cando puiden facer esta foto na que se pode apreciar aí a Adán e Eva expulsados do paraíso e a imaxe de San Francisco de San Roque no varal. Unha cousa que me interesa chamar a atención, por eso puxen esa fotografía de detalle, que no reverso temos a imaxe da Virxe do Socorro. Non se trata do neno Xesús como se cree a xente. A historia da Virxe do Socorro é que había un neno moi travieso, entón a súa nai, como non paraba de facer trasnadas, dixo, ojalá te leve o demo. Entón o demo apareceu a cumplir o encargo da nai, e a nai arrepentiuse e púxose a rezar pola Virxe, entón presentouse a Virxe e rescatou o neno. Esa é a historia da Virxe do Socorro, non confundir ca Virxe co neno no colo, que sería outra vocación. Entón, si me interesa resaltar a presencia do diaño nos pés da Virxe. Non son moitos os cruceiros que podamos atopar en Galicia ca figura do demo aos pés da Virxe. Non hai moitos cruceiros con esta iconografía. Agora, véñense mente dous. O cruceiro de la Mosa, en Covelo, que vimos antes, pero non vimos o detalle, e o das 5 rúas. Sei que hai máis cruceiros, o mellor son os descoñezo, pero sei que hai máis cruceiros, e tamén agradecía que se alguén localiza algún cruceiro máis en Galicia, aparte dos que citei, nas que aparezca representado o diaño, pois agradecería esa información. Este é un conxunto, para min, fermoso e moi espectacular. É o cruceiro de Almoite en Baños de Molgas, en Ourense. A parte da igrexa, do cruceiro que está en primer plano, e do Via Crucis integrado por cruceiros, xa dixemos antes, que os Via Crucis podían estar integrados por cruces, por cruceiros ou por capelas. Este está integrado por cruceiros. É un conxunto realmente espectacular. Aconsello ir velo a hora do mediodía, cando o sol lle dá de frente, permite tirar unha foto como esta que tirei eu. É dicir, porque se vas a outra hora te encontras con mellor tesos un contraluz espectacular, que tamén dá para fotos moi bonitas, pero non co fin didáctico que pretendíamos neste relatorio. Aí temos uns detalles deste cruceiro de Baños de Molgas. E temos o primeiro cruceiro monumental que se construye en Galicia. Que son cruceiros monumentales?
pois son cruceiros deste tipo. Un cruceiro espectacular, despois veremos moitos máis, pero este é o primeiro que se construye en época barroca. Mandouno facer Francisco Antonio López de Valiño, que era crego desta parroquia, en Abegondo, que é onde está este cruceiro, chámaselle o Cruceiro Bonito de Abegondo, e era tamén inquisidor. Vemos o primeiro uso dun cruceiro aposta como prestixio social e manifestación de poder, tanto de poder económico, porque era inquisidor dotado de medios, religioso como social. E este é o Cruceiro Bonito de Abegondo. Se alguén non quere ir a Abegondo, inda que a carretera boa, pode ir a Coruña e ver o cruceiro que hai na Praza de María Pita, cerquiña da Praza de María Pita, tendo o Concello de frente, hacia a esquerda, hai unha réplica do Cruceiro Bonito de Abegondo, porque un alcalde da Coruña viu no tan bonito que quiso ter unha copia e mandou facer unha copia para ter na Coruña. Aparecen nesta época os cruceiros de Capela ou de Loreto. Estes son exemplos. Este é o cruceiro de Camaño, en Porto do Son, e o da Lase Pequena en Rianxo. Aparecen nesta época. Pero se limitan en Galicia a zona de Barbanza, limítanse moito por esta zona. É difícil atopalos en outras zonas de Galicia. Pasamos ao século XIX e XX, que é cando realmente se produce o maior espallamento de cruceiros en Galicia. Sobre todo nos séculos XIX e XX no primeiro tercio. Dous grandes grupos estilísticos, formas barrocas e neoclásicas, gran variedade tipolóxica, proliferación dos cruceiros monumentais e aparición dos desencravos, motivos de estipulo, aspectos religiosos e aspectos económicos. Entre os aspectos religiosos e que justifican as razóns deste pulo, por exemplo, na Terra Chá, o 80% dos cruceiros desta comarca son da segunda mitade do século XIX e do primeiro tercio do XX. Por que se produce esta floración? Vamos ás razóns de tipo religioso. Primeiro, aumento do poder económico dun sector do campesiñado, terrateniente, e a chegada de cartos de emigración. Outro factor económico que provocaría o incremento de excedentes sería a aparición non porque se aparecerá antes, pero o cultivo masivo da pataca, sobre todo das comarcas interiores da provincia de Lugo, léase a Terra Chá ou da Limia en Ourense. Eso leva aparellado ao aumento de cruceiros. Por qué? Porque se crean unhos excedentes por medio do cultivo da pataca que van permitir a determinados sectores sociais, é dicir, léase clases máis pudientes, ter eses excedentes que o invirten na salvación da súa alma. Sigue estando presente o que falábamos do Concilio de Trento, o medo ao purgatorio. Entón, hai xente que decide invertir parte deses beneficios ou os invertirían en coches, en yates, en outra serie de cousas, é dicir, sería o que faría Amancio Ortega, pero si vivira o mellor no século XIX ou no século XVIII, o mellor Amancio Ortega decidía levantar un gran cruceiro para salvar a súa alma, que sería o lóxico. As razóns deste pulo son o aumento do poder económico, como xa comentamos, e ao mesmo tempo e a chegada de cartos de emigración. Temos o cruceiro como símbolo de prestixio, de doazón dos veciños e xenerosidade cos veciños. Por iso, moitos emigrantes mandaban construir un cruceiro que donaban á parroquia para que rezaran por eles os seus feligreses e os seus conveciños. Aumento da devoción popular
a maioría das inscripcións que coñecemos fan alusión á devoción, insistencia da idea do purgatorio por parte dos predicadores. O século XIX con principios do XX hai moitísimas misións de predicación, só temos que ver moitas das cruces que se atopan nas igrexas de mármore nas que se fai referencia. Hubo unha misión dos jesuítas, hubo unha misión dos franciscanos e tal. Estamos nunha época que se produce un montón de misións. E por qué? Porque estamos nunha época que empeza a triunfar o liberalismo. E os sectores máis conservadores están en contra do liberalismo, porque menoscaba o poder tradicional. Estamos ao final do antigo réxime. Hai tamén un dirixismo da Igrexa contra o liberalismo reinante e entre aspectos económicos, xa digo, está o cultivo da pataca e ao mesmo tempo a redención de foros que defendida por Paz Novoa, inda que estuvo vixente durante pouco tempo, pero deu lugar a que un fato bastante importante de campesiños poideran liberarse. Isto o recollo do noso común amigo Ramón Villares na súa Historia de Galicia. Vemos aí o cruceiro de Lanzós en Vilalba, pervivencia das formas barrocas, e, sin embargo, no da dereita, o da Capela da Ascensión en Tardade en Vilalba, donde predominan xa as formas neoclásicas. Decíamos antes que neste período proliferan os cruceiros monumentais. Este cruceiro é o cruceiro monumental de Covelo, en Pontevedra. Eu teño especial predilección por este cruceiro que foi recentemente restaurado, afortunadamente, e chámase o Santísimo Cristo dos Aflixidos. O nome ten a súa explicación. É unha obra de José Cerviño, Pepe da Pena, que viviu entre 1843 e 1922. Non confundir con Ignacio Cerviño, que é probablemente o autor do Cruceiro de Io. Este é José Cerviño, Pepe da Pena, pero lamentablemente tanto Ignacio Cerviño como José Cerviño naceron na mesma parroquia, co cal a súa obra confúndese. O primeiro en confundirse con ela foi Castelao, que se armou un baturrillo que a autoría con Ignacio Cerviño con José Cerviño. Mandouno facer Juan Tielas Fontán, comerciante en Lisboa, morto en 1888. Este comerciante tiña unha única filla que se chamaba María Benita Tielas Cruces, que morreu no ano 1885 dun derrame cerebral. Eso significa que morreu sin confesión. Eso significa que morreu en pecado. Entón, o pai, rico comerciante, mandou construir este cruceiro para que a xente rezara pola alma da súa filla, porque morrera en pecado mortal. Tiña a idea do purgatorio. Pero como era un rico comerciante, mandou facer este cruceiro tan monumental, tan de ostentación para que se vira que era unha persona con posibles, e ao mesmo tempo, como bon comerciante, non todos son símbolos religiosos. Meteu 4 elementos profanos. A industria, a agricultura, a arte e as justicias, que son as imaxes que flanquean o varal donde están Adán e Eva, donde aparece Santiago, e ao mesmo tempo puxo na plataforma, no plinto da plataforma, un peto de ánimas para depositar esmolas pola súa filla. É unha historia triste, pero que nos reflite o que realmente sentía a xente que teña posibles para mandar facer un cruceiro destas dimensións. O Concello de Covelo é un concello que ten, xa vimos algún exemplo, unha gran riqueza de cruceiros. Entre eles está este, o Cristo dos Aflixidos. Eu recomendo unha excursión a Covelo para que dar unha volta por todas as parroquias de Covelo e atoparedes realmente monumentos realmente espectaculares. Outro cruceiro, este de 1907, é o Cruceiro de Pías,
en Ponteareas, en Pontevedra, incluso dá para unha ruta, porque de Covelo a Ponteareas todo queda pola mesma zona. É unha obra patrocinada por devoción de Francisco Carrera, atribuída a Xosé ou a Ignacio Cerviño, non sabemos. Tamén trátase dun cruceiro monumental, situado carón da capela que coroa o cume do Monte do Castro da Troña. Iconografía temos unha estea do Monte Calvario, caso único en Galicia. En ela aparece Cristo, as Tres Marías, Lonxinos, o que lle clavou a lanza a Cristo, máis soldados romanos. E reproduce o momento da expiación de Cristo, no momento en que Cristo dice: Señor, por que me has abandonado? Outro cruceiro espectacular que eu penso que xa conocedes todos é o cruceiro de Io, en Cangas. É o máis artístico e famoso de Galicia, cualificado de xoia da filigrana en pedra. Máis coñecido tamén para os máis cultos en arte como David dos nosos cruceiros. Data do ano 1872. O fixo Xosé Cerviño García ou Ignacio Cerviño Quintero. Isto é un tema que se plantexou no ano 69 e que os que nos dedicamos aos cruceiros inda, sobre todo os que teñen esta teima, inda siguen debatindo no último congreso galego que tuvemos de cruceiros, inda siguen debatindo se o cruceiro Dio fora de Pepe da Pena ou de Ignacio Cerviño. Non vou entrar nos detalles da base porque xa creo que estamos chegando aos límites do tempo, pero si me interesa que vexades algúns cruceiros. Vamos a saltar e vamos a empezar cos da provincia de Lugo. Este é o cruceiro de Trobo, aquí no concello de Begonte, está ao lado da carretera que nos leva a Vilalba, da carretera bella, da Nacional 540 creo que é, tal, un cruceiro realmente chamativo. Tamén está publicado, ou creo que se vai publicar, ou non sei se está publicado, quen era a persona que mandou, que mandou facer e que tallou elas imaxes, Benito Rifón Corral. El mesmo na inscripción dice: tallou estas imágenes o artista Benito Rifón Corral, se autocualifica a se mesmo de artista. É a única obra que coñecemos deste artista e a verdad que o autocualificarse de artista non desmerece, porque realmente é un cruceiro moi chamativo. Este é o cruceiro de Lanzán en Vilalba, na parroquia de Tardade, é unha obra dos Carboeira. Tamén é un cruceiro tremendamente espectacular, dos mellores que temos na provincia de Lugo. É o único cruceiro na provincia de Lugo na que figura a imaxen de Santiago Matamoros, inda que hoxe non seña moi políticamente correcto falar de Santiago Matamoros, pero sí, este cruceiro ten a figura de Santiago Matamoros e ao mesmo tempo é un dos poucos cruceiros que ten a imaxe do Eceomo, de Buto Redondo aos pés do Varal. Este é o cruceiro dos Carboeira, na parroquia de Román, en Vilalba, tamén cunha imaxe, neste caso de pé, do Eceomo. Só hai 3 cruceiros na provincia de Lugo coa imaxe do Eceomo. Un é o de Lanzán, outro é do Seane en Román e outro é o de San Covade tamén en Vilalba. Os 3 foron feitos pola mesma familia dos Carboeiras en diferentes épocas, pero todos son obra dos Carboeira. Este é o cruceiro do Seane con unhos releves únicos no que se collen o prendemento de Cristo, o momento da crucifixión de Cristo e Cristo crucificado entre os dous ladróns. Cruceiros policromados. Hoxe estamos acostumbrados a ver os cruceiros a pedra vista, pero os cruceiros originalmente estiveron policromados. Un exemplo é este cruceiro de Sastre en Burgás, na parroquia de Burgás, no concello de Sermade. Este outro é o cruceiro de Marrubio que falábamos antes no concello de Maceda, o que estaba debaixo daquela construción que o protexía. Hai algún caso máis de cruceiro policromado en Galicia, pero neste momento xa, debido ás nosas condicións climáticas, xa non se atopan, é difícil atopalos. Si son moi frecuentes os cruceiros que conservan aínda restos de policromía, pero me interesa resaltar este aspecto
certo, porque hoxe estamos afeitos a ver cruceiros a pedra vista, pero originalmente todos os cruceiros estaban policromados. Estudios sobre os cruceiros. Vou ir un pouco rápido aquí e voume deter simplemente nos máis importantes. Os cruceiros foron sempre un elemento patrimonial denostado. Ninguén se preocupaba dos cruceiros. E máis, Emilia Pardo Bazán tiñalles en Reira e mandou tirar unha serie de cruceiros que lle estorbaban no balneario de Bonariz. Ela iba ali a tomar as augas, e como lle estorbaban aqueles cruceiros que decía que o Cristo tiña unha pinta de patibulario, mandounos tirar. Así, lisa e llanamente. E claro, como era Emilia Pardo Bazán, pois se lle fixo caso. Pero, sin embargo, no século XIX xa hubo voces que defendían os cruceiros como un elemento moi importante. E un deles, aparte de todos eses que se citan aí, Antonio López Ferreiro, José María Fernández Sánchez, Francisco Freire Barreiro, Antonio María de la Iglesia, Antonio de Neira Mosquera, Francisco Antonio Espino Rodríguez, quero destacar a figura de Bernardo Barreiro Vázquez Varela. Bernardo Barreiro era un historiador, arquiveiro, un galeguista republicano, un militante na defensa do patrimonio. El foi andando xunto con un dibuixante a rescatar o cruceiro do cruceiro do Home Santo que un cura levara para a parroquia de Sabugueiro para que o trasladaran a Santiago, donde podemos ver hoxe gracias a Bernardo Barreiro. Quero dicir, era un activista militante e un defensor dos nosos patrimonio monumental, entre eles dedicándolle especial fincapé aos cruceiros. Aí el escribía en Galicia Diplomática e aí temos o cruceiro do Home Santo que el foi a rescatar, o cruceiro de Sabugueiro. Outros estudios sobre os cruceiros no século XX son o pai Anastasio López, un frade que foi o primeiro en darse conta do valor etnográfico que tiñan os cruceiros, das lendas asociadas aos cruceiros, e o mérito que ten é que facía todo este traballo, o traballo de campo, o facía andando. El iba de parroquia a parroquia, dormía nas igrexas, nas casas de filigreses, pero desplazábase por toda a zona que inventariou, toda a zona de alrededores de Noia, inventariando cruceiros, seguindo precisamente o consello de Bernardo Barreiro, que recomendaba que había que empezar a inventariar os cruceiros para que non se perdera. Si hai que deterse necesariamente en Castelao. Castelao é a primeira persona que analiza os cruceiros científicamente. É a primeira persona en dar o valor que teñen, en darse conta do valor que teñen realmente os cruceiros. El mesmo dice que cando lle plantexaron entrar no Seminario de Estudos Galegos, el buscaba un tema do que falar. Non se lle ocurría ningún, pensou en falar dos hórreos, falou en falar do pan, pensou tal, e entón deuse conta que había un tema do que ninguén falaba e que estaba denostado polos historiadores de arte, que eran os cruceiros. Entón dixo, aí, por eso, me interesou ese tema. E a partir de aí empeza a viaxar, empeza a traballar sobre os cruceiros. Realmente hai que decir que dedicou 40 anos da súa vida ao estudio dos cruceiros. Realmente é o precedente do traballo antropolóxico por excelencia, que é a análisis comparativa. El, antes de publicar As cruces de pedra na Galicia, foi a Bretaña a estudiar os cruceiros. Cal é o problema de Castelao? Pois que partía dunha serie de presuicios, no sentido que estaba envolto nas tesis do celtismo, quería demostrar que todos os cruceiros da orbe celta pois eran todos iguales. Non é certo. Segundo, limitacións que tiña Castelao. Non é como hoxe, que despois de Castelao temos moito traballo de inventario, de estudios, etc. El non contaba con nada. E, sin embargo, foi capaz de tirar unha serie de teorías que ainda hoxe teñen un alto porcentaxe de vixencia.
Daquela non había internet, non había inventarios feitos de cruceiros. El só pudo viaxar por un pouco pola provincia de Pontevedra e outro pouco pola provincia de Coruña. Nada máis. Se ledes as cruces de pedra na Galiza, veredes que non fai ningunha mención a ningún cruceiro de Lugo, da provincia de Lugo. Só cita un en Mondoñedo e a Cruz de Bullo que fai linde entre Alfoz, Valadouro e Viveiro. Son os únicos elementos que... Por que? Porque non tiña conocimento de máis. Eu penso que se Castelao vivira hoxe cos inventarios que hai, coñecementos que hai e a ampliación de bibliografía, tería feito outras conclusións das que fixo na súa época. Temos estas imágenes, o recomentaba antes da miña viaxe de Bretaña, ese o inferno de Bretaña e esta imaxe real con foto. Este é o dibuixo de Castelao e esta imaxe tal. Esta obra cumbre de Castelao, as cruces de pedra na Galiza, estas son imaxes dos cruceiros e tal. Posteriormente a Castelao, non quería deixarme a ninguén, pero vou ter que deixarme a alguén. Temos A Terra de Melide, do ano 1984, un traballo feito por Xosé Manuel Broz Rey, que está moi na liña de Santa Marta de Moreiras, e do realizado que publicou Ben Chosei en 1968, e do Seminario de Estudios Galegos de Terra de Melide, Luís Martín Ruiz, que é o autor deste completo catálogo de cruceiros da provincia da Coruña, un personaxe lamentablemente esquecido que dedicou moitísimos anos da súa vida a inventariar cruceiros dunha forma calada e que pouco antes de morrer conseguiu ver publicado a súa obra en 4 tomos gordos, completos, dos cruceiros da provincia da Coruña. Moitos destes cruceiros xa desapareceron, outros hai novos, pero ainda sigue sendo unha obra vixente. Na provincia de Pontevedra temos a estes de Manuel Reimóndez. Hai que decir que en 1961 Antonio Rodríguez Fraiz publica Cruces e Cruceiros de Campañó, que é o primeiro inventario destes monumentos desde a morte de Castelao. Despois temos de Manuel Portela Reimóndez estas obras do amigo e compañeiro da directiva de cruceiros Estanislao Fernández da Cigoña, outra persona que leva toda a súa vida catalogando a provincia de Pontevedra de forma altruísta. A provincia de Ourense, hai que decir que é a provincia menos catalogada de cruceiros. Si, sin embargo, ten todos os petos de ánimas catalogados por partida doble. En canto a bibliografía, pois temos algún concello catalogado como este de Ribadavia, de Susana Blanco Rodríguez e Celso González. Despois, o que se queira achegar ao mundo dos cruceiros ten que ler necesariamente Os Cruceiros, unha obra de Clodio González Pérez, que é un manual moi asequible, moi didáctico, moi ameno, é moi necesario para aquela persona que quera empezar a saber sobre o mundo dos cruceiros. Ten que ler esta obra. É unha obra divulgativa, pero non exenta de rigor, é moi amena. Xa digo, do amigo Clodio González Pérez. É que digo do amigo porque os que nos dedicamos a investigación sobre cruceiros en Galicia coñecémonos prácticamente todos. Todos. O amigo Clodio é tamén membro da directiva da Asociación de Amigos de Cruceiros, a asociación da que me honro presidir. Como está a situación na provincia de Lugo? En 1974, Tapero Pardo publica un artigo na revista Lucus falando dos cruceiros da provincia de Lugo, pero unhas ideas moi xerais, o que é un artigo divulgativo para unha revista, sin profundizar en nada. Si teño que decir que Trapero Pardo era un gran fotógrafo e tirou fotos de moitos cruceiros ao longo da súa vida. E antes de morrer chamoume á súa casa e me dixo que fora ali e tal, e agasalloume cun caixón de fotos de cruceiros
que están sin catalogar, bueno, estou nas catalogando, levo pola mitad, me dixo, ninguén mellor que vostede, que me trataba sempre de usted, ninguén que mellor de ustedes para que queden estas fotos na súa man, catalogues, averigua, porque eu non me acordo de onde son, e tal, tuvo o detalle de regalarme a súa colección xigantesca de fotos de cruceiros. No ano 1983, un servidor, Antonio Reigosa e Xoan Ramiro Cuba, fixemos a catalogación de os cruceiros, cruces e petros de ánimas do Concello de Lugo. O primeiro inventario que se facía da provincia de Lugo, no ano 83. No ano 1993 empezamos o proxecto Carboeira, o amigo Blanco Prado e máis eu, o equipo que se sumou despois, Mario Saavedra, que este proxecto tiña por obxectivo a catalogación de todos os cruceiros da comarca da Terra Cha. Por iso digo que coñezo ben a Terra Cha, porque pateamos esta comarca parroquia por parroquia, concello por concello, a parroquia por parroquia, buscando todos estes elementos. O traballo está rematado, simplemente nos quedan as cruces do Concello de Vilalba, que xa temos traballo moi adiantado e estaremos pendiente, agardo un par de anos, da súa publicación. Outros autores que traballan sobre a provincia de Lugo son Xavier Louzao, Manolo Muñiz, Estanislao Fernández Ceigoña e Xerardo Pereiro. Alguén me preguntaba os libros. Estes son os libros publicados do catálogo de cruceiros da Terra Cha, e aí están os de Outeiro de Rei, Castro Rei, Outeiro de Rei, Guitiriz, Begonte, Cospeito Rábade, a Pastoriza, Sermade, Abadín, Muras. E este é o último libro que acabo de sacar, que ainda está sin presentar, se presentará dentro de uns días, que é Cruceiros, Cruces, Viacruces e Esmoleiros do Concello de Friol. Outro día chamoume a concelleira para presentalo nos próximos 15 días. E isto é como está o panorama da investigación na provincia de Lugo. Os concellos que están en amarelo ou naranxa son os concellos co inventario que teñen un inventario publicado. O resto non significa que non esteña feito. Por exemplo, Bóveda acabei no hai pouco tempo e está pendente de publicación. O mesmo pasa con Sarria, con Láncara, con Baralla e con Baleira. Quero dicir, todo este traballo o estamos facendo no noso tempo libre, cos nosos medios e de forma desinteresada. Non hai ningunha administración que nos apoie, ningunha. Nin concellos, nin diputacións, nin xunta. E ainda así, tanto Mario Saavedra, Blanco Prado, Manolo Muñiz, Xavier Louzao e máis eu, levamos catalogados todos estes concellos que se ven refletidos no mapa. Xa digo, empezamos fundamentalmente no ano 93. E desde aquela hasta agora seguimos traballando. Por iso eu digo que os cruceiros, no meu caso particular, pasaron de ser unha afición a ser unha obsesión. Porque recoñezo que non podo parar. Situación xurídica dos cruceiros. Non vamos a entrar en este tema por la premura de tempo. Simplemente decir que foron estudiados por Fernando Martínez Arribas. Fixe un traballo publicado nas actas do Congreso Galego dos Cruceiros, un traballo moi concienciado falando da situación dos cruceiros, da situación xurídica dos cruceiros galegos. Simplemente adiantar unha pincelada que foi un tema que descubriu el. A Xunta está obligada a ter un inventario dos BIC, é dicir, bienes de interés culturales. En ese inventario figuran igrexas, mosteiros, castelos, figuran tal. Non hai ningún cruceiro citado en ese inventario, a pesar de que, por lei, os cruceiros anteriores a 1901 están declarados todos de forma xenérica BIC. Sin embargo, non hai ningún cruceiro incluído nesa listaxe, o cal proba o interés da Xunta polo tema dos cruceiros. Aí temos algún exemplo da desfeita de cruceiros da Contorna. Temos este cruceiro no Concello de Lugo, o normal é que teñan un poste a carón. Temos este cruceiro en
en Viveiro, rodeado de sinais de tráfico, de espellos, para que non haxa accidentes, pero o caso é deteriorar a contorna. Temos este caso deste cruceiro que cando vimos na Pastoriza, o cruceiro de Pirín e na Pastoriza, cando vimos por vez primeira estaba así. Agora na imaxen da dereita intentade localizalo, podedes xugar a eso de onde está Wally, porque non se ve. Eso é o interés que hai polo noso patrimonio. Se deixamos que se abandone. Bueno, o deixan administracións. Aí temos outro exemplo de contorna. Realmente o cruceiro é o mellor sitio para situar os cubos do lixo e os postes da luz, porque están situados moi estratégicamente. Entón, é un programa dos cruceiros. Non é de barras que pon os postes da luz, nin dos operarios municipales que poñen os cubos do lixo alrededor dos cruceiros. O que hai é que cambiar os cruceiros, porque son eles os que teñen a culpa de estar aí. Aí incluso vemos bloques de formigón ao longo, porque é un sitio para tirar escombros e tal ao pé do cruceiro. Estes son simplemente isto, o último máis sangrante, unha piscina con cruceiro central. Isto é do Faro de Vigo do 13 de outubro de 2022. É dicir, a eso chegamos cos cruceiros, en medio dunha piscina, pero unha obra feita polo Concello. Si me interesa, vamos a saltar unha serie de cosas, pero si me interesa acabar con este tema, porque quero facer unha serie desfacer unha serie de creencias que hai en torno aos cruceiros. Os cruceiros están ligados á devoción popular, a creencias e rituais, historias de cruces e cruceiros e desmitificacións sobre os cruceiros. Vou entrar ligados á devoción popular. Ligados á devoción popular, e leo para acabar antes, ligados á devoción popular e ao respeto e veneración que sempre hubo na nosa terra polos difuntos, os cruceiros son oracións en pedra, como diría Castelao, que atopamos espallados pola nosa paisaxe que contribuyen a sacralizar. Os lugares onde se asentaba un cruceiro eran escollidos para enterrar os meniños que morrían sin bautizar. De aí que entre a poboación sempre houbera tanto respeto aos cruceiros, porque os nenos que nacían mortos ou produto de abortos se enterraban, non nos deixaban enterrar no cementerio, en lugar sagrado. E que lugar máis sagrado había en Galicia que ao redor dun cruceiro? Pois era onde se enterraba. Por eso atopamos moitos exemplos de meniños que se enterraban ao pé dos cruceiros. De aí que sempre houbera un respeto tradicional polos cruceiros, non agora, porque agora xa os abortos, os nenos mortos sin bautizar, xa se enterran no cementerio como ten que ser. Pero antiguamente non se facía. Pero antiguamente había un respeto polos cruceiros, porque mal era a persona. Sempre había alguén na parroquia que tiña un caso deses bautizado, o sea, enterrado ao pé dun cruceiro. Os cruceiros galegos están ligados a unha serie de crenzas e rituais que se realizaban ao amparo da noite. Bautismos prenatais para que os nenos comenzaran a andar. Cito aquí exemplos de cruceiros con estas prácticas, pero non as vamos ler. Promesas de amor, se facía promesa de amor ao pé dun cruceiro. Contra a esterilidade, para que as mulleres quedaran embarazadas. Contra o mal de ollo, para curar o reuma, para curar o tangaraño. Eran e siguen sendo lugares de parada de enterros e de punto referencial de procesións na Ribeira Sacra. É raro o cruceiro que no que día da festa a procesión non sae da igrexa e vai dar a volta ao redor do cruceiro. Teñen un valor apotropaico contra a Santa Compaña. Se vedes a Santa Compaña, ojalá que non, e vos agarrades a un cruceiro, non vos pasa nada. E nas zonas da costa, revirar a imaxe era para pedir o regreso, revirar a imaxe do Cristo para pedir o regreso do ser querido, do pai, fillo.
E os cruceiros galegos foron obxecto de devoción individual e colectiva. Vimos antes un cruceiro, a pesar de ter a plataforma con chanzos de formigón, si mantiña un valor devocional en canto que tiña flores. Todos estes factores e aspectos diferencian os cruceiros dos galegos dos situados en outras zonas que víamos anteriormente, onde se limitan a ser marcos ou límites municipais ou territoriais, marcos de propiedades eclesiásticas ou elementos de orientación. En Galicia tamén teñen este significado, pero teñen outro moito máis. Os cruceiros en Galicia forman un todo ca nosa paisaxe, o que lle aportan unha carga simbólica que non ten en outros países, sacralizando un territorio co que se chegan a identificar de tal xeito que os se constituyen unha das iconas da nosa identidade como pobo diferenciado. Traía aquí dúas cruces que coas que me gustaría un pouco rematar. Unha cruz está na Golada, é a cruz de Damaso Torreiro, do ano 1923. Quen era Damaso Torreiro? Pois era un personaxe que participou na Guerra de África, onde caeu prisioneiro dos mouros, pero conseguiu fuxir. Volveu ao exército, pero desertou pouco despois. O detén a Guardia Civil por desertor, pero consigue escapar. Enrólase nun barco inglés para sair de España, barco do que acaba fuxindo. É dicir, unha vida chea de aventuras que darían para unha novela. Pero el deixou unha cruz en recordo das súas aventuras. O día que esta cruz desapareza, ninguén saberá a historia de Damaso Alonso. De Damaso Torreiro. O mesmo pasa ca cruz da dereita. É unha cruz que hai en Sermade. Púxose... É a cruz que chamamos Cruz de Vicenta Balsa. O ano 2021 publiquei un artículo en Croa detallando esta cruz. Está situado nun lugar da parroquia de Santo André de Losada, en Sermade. E o epígrafe pon... É un epígrafe que resulta moi significativo. Aquí, el 13 de noviembre de 1901, artículo indeterminado, mató a Vicenta Balsa de 58 años de edad. Despois das oportunas averiguacións, remexendo en archivos, en prensa histórica, en expedientes judiciais e tal, logrei recompoñer a vida de Vicenta Balsa. E realmente Vicenta Balsa foi violada e asesinada o 14 de novembro de 1899, non de 1901 como di o epígrafe da cruz. O autor dos feitos foi José García Cuba, arrieiro, de 22 anos, natural de San Simón da Costa. Vicenta Balsa nacera o 4 de febreiro de 1844, polo que no momento da súa morte contaba con 55 anos, non con 58 como pon o epígrafe. Era filla lexítima daquelas partidas, tiña que ser filla lexítima, de Marcos Balsa e Alejandro Rodríguez. En 1900 ten lugar o xuicio condenando a José García Cuba a 14 anos e 8 meses de reclusión por cada un dos delitos, ademais das costas do proceso e 1.500 pesetas á familia da falecida. A familia da falecida non cobrou estas 1.500 porque no testamento de Vicenta Balsa, que se levaba mal cas súas irmás, que eran, porque ela era solteira, levábase mal cas súas irmás, non quiso que quedara ninguna parte da súa herencia para as súas irmás, co cal non cobraron isto. Non sabemos que foi do causante desta tragedia. Supoñemos que cumpliría a condena íntegra, daquela non había doutrina paró, como hai hoxe. De toda esta historia só queda como testimonha esta cruz. O día que esta cruz desaparezca, a historia de Vicenta Balsa se perderá para sempre. Moitas gracias a vosa disposición. E creo que me pasei en media hora. Espero que polo menos resultara amena. Todas as que queirades. O material era granito, sí? Sí, era granito, sí.
granito, sí, vamos a ver, hai dous materiales fundamentais. A pedra, que é o material máis noble, e despois hai a cachotería, que é, diríamos, a pedra de xisto, a pedra de pizarra, para entendernos, que é un pouco máis ruín. O que se valoraba sempre era o granito, e por eso os mellores cruceiros sempre están... Perdón, es que os últimos que he estado viendo, por ejemplo, de Oleiros, hay uno de Oleiros, creo que es de granito también. Sí, sí, os mellores cruces e cruceiros sempre son de granito. Sí, entonces últimamente, los últimos siglos, o los dos últimos, era más granito que piedra, sí, ¿no? E anteriormente tamén. Sempre a pedra é o elemento noble. Sempre partamos desta. A cachotería é o elemento, diríamos, menos noble, sobre todo se é de pizarra. Vimos aí cruceiros levantados sobre unha plataforma de pedra de xisto ou de pizarra. Ese é un material menos noble. Pero cando poñían un banzo de granito, sempre era o elemento superior. Y ya por último, era eso que ustedes estuvieron haciendo en Baralla, en todas partes, por ahí, ¿no? De Lugo y toda esa zona. ¿Dónde se puede encontrar el listado de todos sus cruceros? Porque yo he visto unos que yo sí ya hice fotos. Sí. Vamos a ver. Unha das cousas que ten a bibliografía sobre cruceiros é que está fundamentalmente publicada por concellos, salvo o de Martín Ruiz, que falábamos antes, os 4 tomos da provincia da Coruña, que aí sí que están, diríamos, o 99% dos cruceiros da provincia da Coruña, en 4 tomos. É unha obra hoxe xa difícil de conseguir, foi publicada pola Diputación da Coruña. Ten un prólogo... No, vamos a ver, desgraciadamente en internet non se atopa todo. Hai que buscar bibliografía. Eu, por exemplo, presumo de ter unhas mellores coleccións bibliográficas sobre cruceiros que hai en Galicia, porque me tomei esa molestia de intentar xuntar todos simplemente para ler e para ver onde hai cruceiros que me chaman a atención, que considero que son obras excepcionais, para ir a velos despois. Porque, claro, patear todas as parroquias de Galicia non me daré a vida para elo. É moito menos, ainda que foran coche, é moito menos andando. Pero, por iso, como hai limitacións, afortunadamente, hoxe xa somos uns poucos máis de amigos os que nos dedicamos a catalogar cruceiros e nos vamos pasando informacións, porque hai anos decidimos crear unha asociación de amigos dos cruceiros que fai congresos anualmente. Levamos 11 congresos feitos donde damos a conocer as nosas líneas de investigación. Como todos somos amigos, non nos pisamos nin terreno, nin xeográficamente, nin en líneas de investigación. Entón, cada un traballa sobre o que sabe, sobre o que pode, e máis ou menos temos distribuído o traballo. É dicir, da provincia de Lugo ocupámonos 4 ou 5 persoas, temos repartido o noso traballo, os concellos, é dicir, tú te encargas deste e tal. E ao mesmo tempo eu manteño outras líneas de investigación, como por exemplo pode ser o probar de a influencia da peste na levantamento do cruceiros, etc. E, sobre todo, dar a coñecer, divulgar na serie que manteño no xornal El Progreso os cruceiros máis enlleiros da provincia de Lugo, que se vexa que en Lugo temos un patrimonio etnográfico, artístico e cultural moi importante, que son os cruceiros, e dentro deses cruceiros hai exemplares espectaculares e singulares, e por eso manteño esa serie. Para que a xente tamén descubra, porque aquelo que non se coñece non se valora, pero se alguén nos lo dá a coñecer e aprendemos a valorar, dice, pois mira, a provincia de Pontevedra ten moi bons cruceiros, pero na provincia de Lugo tamén hai exemplares moi bons. Pois mira, sobre todo o que me interesa é chegar algún día en que os cruceiros que falábamos antes de Francia poida ser un recurso turístico de turismo cultural. Moi especializado, pero sí un recurso turístico cultural. Eu, pola edade, recordo cando a Praia das Catedrais, eu teño ido a buscar mesilós á Praia das Catedrais.
Daquela non había nin a Guardia Civil especializada en protección da natureza, nin había nada. E os veraneantes íbamos á Praia das Catedrais a buscar mexilós para cear pola noite. E daquela ninguén se daba conta da Praia das Catedrais, ninguén se preocupaba das calles das Catedrais. Hoxe hai cupo para ver a Praia das Catedrais. E eu recordo cando iba ali libremente, paseando, cun coitelo e cunha bolsa e quitaba mexilós para a cea. E hoxe, se me botaría en riba ou Seprona, tería que pedir un permiso á Xunta para poder acceder á Praia das Catedrais e tal. E hai uns anos, estou falando de hai 40 anos, ninguén se preocupaba da Praia das Catedrais. E hoxe é un recurso turístico de primeiro orde. Pois a mí me gustaría que nun futuro os cruceiros fora un recurso turístico de primeiro orde, salvando as diferenzas. Esas maravillosas guías que están publicadas, ¿no?, de cruceiros, podes atopar algún roteiro, quero dicir, se eu quero ir ver os cruceiros de determinado concello, ¿no?, pois para orientar. Sí. Lamentablemente non hai roteiros de cruceiros. Vamos a ver. Na Asociación de Amigos dos Cruceiros si fixemos varios roteiros de cruceiros. Collíamos un concello, sinalábamos os cruceiros máis representativos dese concello e organizábamos un roteiro por ese concello. Foron actividades que fixemos hasta a pandemia, o mellor as temos que recuperar, pero foron actividades que fixemos ata a pandemia e tiñan moito éxito, viñan 25 ou 30 personas, enchemos un autocar. E a xente apuntábase porque tratábamos sempre de combinar aspectos culturais con un pouco de senderismo. Entón, o mellor, desde un cruceiro a outro íbamos andando, sempre ca tranquilidade de levar un autocar escoba. Co cal a xente camiñaba, íbamos camiñando, disfrutando da paisaxe, e despois, ao pé de cada cruceiro, os membros da Asociación de Amigos dos Cruceiros dábamos unha pequena charla explicando a importancia dese cruceiro e o significado dese cruceiro. Esas charlas, a raíz da pandemia, as suspendimos. O mellor, agora é o momento de volverlas a recuperar. As facíamos os domingos e tal. Recordo que a fixemos por Vilalba, que a fixemos por Begonte, que a fixemos por Sermade, que a fixemos por Muras, por varios concellos da provincia de Lugo. E eu penso que sí que se podían volver a recuperar. Pero como se pode encontrar? Vamos a ver, como planificación de roteiros non hai unha publicación que diga roteiros de cruceiros. Existen inventarios de cruceiros. O lógico sería facer un roteiro seguindo os principales cruceiros. O mellor me estás dando unha idea e o mellor hai que empezar a traballar máis que de inventarios de cruceiros, hai que traballar sobre roteiros de cruceiros. Por exemplo, en Vilalba hai cruceiros espectaculares que merece a pena hasta ir en coche. Xa non digo despois o mellor ir dun cruceiro a outro, porque o mellor hai 20 kilómetros dun cruceiro a outro, pero sí, polo menos, facer un roteiro en coche que te permita chegarte a eses cruceiros. E despois hai concellos como o Concello de Covelo, que eu sempre recomendo, de ver, porque ten unha riqueza de cruceiros importantísima. Ese tamén chegar ali en coche e empezar a recorrer as parroquias. Claro, sí. Bueno, a Covelo logo se chega porque temos autovía moi cerquiña, bueno, a Ourense non, pero despois, unha vez chegado a Ourense, xa temos autovía e chegamos a Covelo con facilidade. Outro caso é que a autovía non temos nin AVE nin autovía, ata Ourense. Bueno, por parte miña, felicitar pola intervención e pola labor que estades a facer. Eu creo que é impresionante, pero tamén dicir que é un exemplo de voluntarismo, porque o estades facendo a nivel particular, por agrupación de amigos vinculados a un ámbito cultural de país, que é o que está pasando neste caso, que é lamentable que ese gran traballo
que tedes executado, pois que non aflore, porque é moi difícil que afloren os traballos, sobre todo os traballos de tipo cultural, no entorno noso, na contorna nosa. É moi difícil. Eu, vamos, a título de suxerencia, ao mellor había que lle dar un pulo para saltar do voluntarismo. Está a Deputación Provincial, hai mancomunidades, hai concellos, hai unhas ideas que circulan por aquí, a dos roteiros, serían moi útiles, e ao mellor era relativamente fácil. Pero bueno, volvendo ao tema, felicitarvos polo traballo que estades a facer, merecen todo o recoñecemento cidadán, seguide nesa rota. Gracias, Pepe. Non iba a decir nada, pero como Fernando xa recoñezo todo ese esforzo que leva feito para facer publicacións, para que se teñan en conta precisamente todo ese traballo cultural do noso pobo, digamos, non porque está unido a nosa cultura, ao noso pobo, pois a verdade é que sempre foi moi difícil, eu recoñezo que é moi difícil, intentámoslo algunha vez, non puideron salir cousas adiante, bueno, pois hai que seguirlo intentando, porque sí, de verdad que é unha mágoa que se perda un traballo maravilloso que estades a facer e que estáis recuperando unha parte importante tamén da nosa historia. Haberá que non lles guste ese tipo de historia, pero, bueno, pois é a nosa e temos que saber sempre o que tivemos para poder darnos conta do que podemos ser, non? Entonces, eu nese sentido, pois, gracias. Sí que, bueno, pois hai cousas que non se puderon facer porque era por moitos motivos, pero motivos alleos a veces ao que un desexa, non? Entonces, bueno, pois grazas por seguir. Gracias a ti, Carmen. Vale, dispoñemos dunhas preguntas aquí no chat por internet, vouchas ir pasando, vale? Vale. Bueno, felicitante, vamos, moi efusivamente pola túa presentación e paso agora a comentarche así algún dos comentarios que fan. Mira, Rubén Fernández Villarino comenta: mente aberta sí, pero que arqueoloxía temos do cruceiro románico en Galiza? Sería bo avanzar nesa investigación. Perdón. Repito. Sí. Vale, dice Rubén Fernández Villarino: mente aberta sí, pero que arqueoloxía temos do cruceiro románico en Galiza? Sería bo avanzar nesa investigación. Sí, sería bo. Non deixa de ser unha hipótese. A hipótesis é unha forma de plantexar un traballo. Despois hai que investigar e demostrar. As hipótesis é unha suposición. Despois require unha investigación que demostre esa hipótese. Eu a saco como novidade, é dicir, sobre todo por non pecharnos en decir, en pechar a investigación, decir, os cruceiros son obra gótica, xa non seguimos investigando. Non, a razón ten que preguntarse sempre, profundizar máis. Pode haber cruceiros románicos? Pode habelos, intentemos investigar, intentemos tal. Por onde empezo? Pois eu apuntaba unhas cruces en Cataluña que poden ser o principio deses cruceiros románicos. Tampouco vou dar todas as claves. O que queira dedicarse a este mundo, benvido sexa. Eu xa non dou para máis, simplemente lanzo unha hipótese. Vale, outro comentario que tamén fai Rubén Fernández Vilariño sobre, dice, sobre a funcionalidade administrativa dos cruceiros. Sabemos se puido ter algún momento debido ás cruces labradas na pedra ou mesmo algunha pequena cruz chantada nun pequeno penedo que forman parte de deslindes de montes? Sí, temos referencia de algunha que, por eso comentaba hai un momento, que fundamentalmente noutras zonas do Estado se fala de cruceiros, se fala de cruces de término porque teñen unha función primordial vencellada á delimitación de territorios, delimitación de fincas, etc. E aquí en Galicia
tamén temos exemplos dese tipo, pero ao mesmo tempo adobados pola devoción. É dicir, o factor devocional é o fundamental, máis que o de limitación territorial que pode haber en outras zonas do Estado. Vale. Comenta tamén outra persoa que se chama Xoán, dice: teño escoitado de xente maior falar de cruceiros de madeira que viñan a facer a mesma función dos que fala. Poderíamos falar de cruceiros? Vamos a ver, nos dicionarios de Rodríguez López se fala de que o cruceiro, na definición de cruceiro, dice que é unha construción de pedra ou de madeira. Eu personalmente nunca vi ningún cruceiro de madeira. Nunca vi ningún cruceiro de madeira, pero atéñome a esa definición no dicionario de que é unha cruz, un cruceiro é unha cruz de pedra ou de madeira que consta deses elementos. Teño visto cruces de madeira, pero cruceiros íntegros con plataforma, base, varal, capitel e cruz non teño visto. Por outra banda, dice tamén Xoán, dice: por outra banda, esas árbores senlleiras, por exemplo, en cruces de camiños que se utilizaban para rezar, colocar esvotos, poderíamos consideralos cruceiros tamén? Sí, vamos a ver, eso é un traballo de Reboredo precisamente sobre eso. Eso se daba na zona de Navia e de Fonsagrada, é dicir, nos carballos se poñían cruces chantadas nos carballos, sobre todo con motivo de algún falecemento. Reboredo chamalle eso cruceiros. Eu personalmente resístome a denominar o cruceiro. Outra cosa é que nun carballo ou nun árbore se chanten cruces e outra cosa é que eso podamos denominalo cruceiro. Ou nesa zona poden denominalo a esa práctica un cruceiro, pero eu personalmente non falaría deso. Si hai que recoñecer unha cousa, Reboredo estudia estas árbores nas que aparecen cruces chantadas e se dan precisamente nas zonas de Fonsagrada e Navia de Suarna. Estamos falando da Galicia oriental, precisamente onde hai menos pedra granítica, e si hai pedra de lousa. Por esas zonas teño visto cruces de pedra, pero de pedra de pizarra, pero non cruceiros de pedra de granito, salvo honrosas excepcións. En Fonsagrada, por exemplo, hai un cruceiro que ten a particularidade que é un cruceiro xiratorio que si está feito de pedra, pero son excepcións. Non abundan os cruceiros na zona de Navia nin da Fonsagrada, precisamente porque o tipo de chan non hai afloramentos graníticos, sino que é pedra de xisto ou pedra de pizarra. Bueno, continúan felicitándote polo relatorio e, bueno, en principio non hai máis comentarios xa. Pois eu penso que podemos dar por rematado o acto. E saudar a todos os que se conectaron virtualmente e moi especialmente os que viñeron presencialmente.